Bueno, vamos dar comezo ao pleno de hoxe, 23 de decembro de 2021. O que sí que vos pedir aos membros da corporación é se podemos pasar a moción da cofraría para o punto 1 para que se poidan ir cando se remate. Bueno, pois trataremos... non sei se primeiro aprobamos as actas primeiro. ¿No? Primeiro aprobamos as actas. Sí. Bueno, procedemos á aprobación da acta da sesión anterior realizada o 26 de novembro de 2021. Alguén quere facer algún comentario? Non? Procedemos á votación da acta. Votos en contra. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Aprobada a acta por unanimidade. Aprobación da acta da sesión anterior realizada o día 3 de decembro de 2021. Alguén quere facer algún tipo de mención a esa acta? Ninguna. Procedemos á votación. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Aprobada por unanimidade. Vamos a pasar a tratar a moción de apoio aos grupos municipais ao escrito da Cofraría de Pesca San Xosé sobre o sector percebeiro e será o patrón maior quen defenda esa moción. Tes aquí o teu espacio. Xa podo falar, non? Bueno, hola, boas tardes a todos. En principio, agradecer a toda a Corporación Municipal por habernos metido neste pleno xa urgente no tema este da petición dos percebeiros sobre o problema que tiñamos e que temos que aquí defender. En principio, quero tamén explicaros cal é o motivo da moción. O motivo da moción é que os percebeiros de Cangas pedimos, xa hai moitos anos se pediu que se fixeran uns sitios de, o sea, a Costa da Vela desde Punta Couso hasta Saurido que fora protegida por o tema de que non se podera extraer mesilla da Costa da Vela, pero que non poida extraer nin mesilla nin os percebeiros nin bateeiros, non? É dicir, nós en ningún momento o sector percebeiro de Cangas temos nada en contra do sector mesillineiro. O único que queremos é que xa que agora a Consellería aprobou unha lei de zonas de reserva de percebe, queremos que esa moción que o sector bateeiros está facendo outro tipo de campaña para que eles queren ter esas zonas para extraer. Nos agora que a Consellería aprobou que nin percebeiros nin bateeiros poden extraer nesas zonas, nos consideramos que a Costa da Vela é primordial para o sector percebeiro de Cangas, porque son unhas 50 familias que viven dese tramo de costa durante uns 8 ou 9 meses do ano. Pedimos que as corporacións de aquí sigan apoiándonos, que aquí se poida aprobar que esa lei siga se conservando, xa que a Consellería deu ese paso. E iso un poquinho que vos veño a pedir. Se tedes algunha dúda ou queredes preguntar algo, estou aquí para contestala. E con isto, darvos gracias por o apoio. Bueno, procedemos ao turno de palabra. Comezamos por Avante. Boa noite a todas e a todos. Dende o noso grupo municipal, pouco máis que engadir as palabras do patrón maior da Cofradía de Cangas. Obviamente, imos apoiar a moción que se trae aquí a pleno e a debate. Creemos que esta é unha situación que leva anos repetíndose, unha loita que non é nova, é xa bastante antiga.
Creemos que a Consellería quen debería de dar o paso de sentar as partes ao todo a negociar e como ben se pide na propia moción, que é unha situación na que seguramente con negociación e falando se poderían arranxar as demandas de ambos os dous colectivos, que aquí non se trata de perjudicar a un para tampouco empeorar a outro, e creemos que, bueno, pouco máis que engadir ao dito, ao que a moción en sí explica. E nada, todo o noso apoio á moción e por a nosa parte votaremos a favor, nada máis. Turno de palabra para o BNG. Sí, boa noite a todas. Bueno, previamente destacar, disculpar a presenza da nosa compañeira Lourdes Rial, que non está aquí por razóns de tal e como está a pandemia, a situación e a súa situación laboral. Ten un contrato estreito e quiso evitar, é negativa, pero quiso evitar problemas a toda a corporación e ademais hoxe que está todo o salón de plenos ateigado. Quiso evitar riscos, entón disculpar a súa ausencia. En canto á moción que presenta a Confradía, como xa fixemos así na comisión informativa, nos asumímola, porque evidentemente teñen que ser grupos os que presenten a moción a pleno, non pode ser directamente a través dunha asociación, asumímola como tal porque entendemos que efectivamente o sector percebeiro en Cangas é un sector primordial e moitas familias dependen del. Xa o levamos falado varias veces, xa o levamos demandado en varias ocasións, en moitísimas ocasións levou este tema ao Parlamento e creemos que a Consellería, a Xunta de Galicia, que debe porsa en marcha un proceso de negociación inmediato para regular isto, para que non volva a suceder e que non causar máis discrepancias e evitar conflitos, que é o que queren tanto os percebeiros como, me imagino, que o sector mesiloeiro tamén. A extracción non pode ser un recurso que veña imposto sin ter antes negociado con a parte, en este caso, que ten estes dereitos nesta zona. E, bueno, nada máis, apoiamos, por suposto, todo o que sexa o apoio colectivo percebeiro e as súas demandas. Nada máis. Turno de palabra para o PSOE. Pois nós tamén vamos a apoiar a moción e non temos nada máis que dicir. Solamente que dunha vez por todas a Consellería sente as dúas partes a negociar, que se chegue a un acordo, que non se estea ano tras ano con este tema. Nada máis por hoy. Turno de palabra para ACE. Bueno, eu creo que aquí o que está en xogo é a dignidade e o futuro do sector da pesca artesanal, onde está incluído, evidentemente, os percebeiros e todos aqueles sectores que están permitindo que aquí existan aínda postos de traballo e que exista un produto de cercanía, pero parece que, evidentemente, os intereses van por outro lado, que se queren primar a pesca industrial e as grandes superficies en detrimento destes sectores que, efectivamente, son estratégicos e claves para a economía local e para a economía galega. E, en consecuencia, evidentemente, súnome a exigencia que da Consellería debe impoñerse a racionalidade, pero que, evidentemente, o que é a pesca artesanal e o que, en este caso concreto, que é a defensa dos percebeiros é algo innegociable, que se busquen as solucións racionais, pero, evidentemente, o posicionamento desta corporación debe ser claro e contundente nese sentido, nada máis. Turno de palabra para o Partido Popular. Sí. Boas noites a todas e a todos. Evidentemente, o Partido Popular xa o manifestou noutros momentos e en este momento pois tamén queremos mostrar o noso total apoio a esta reivindicación que, como aquí se manifestou, pois ven dende fai moito tempo. Pero tamén quero dicir que con boa vontade pois non se acadan, como é neste caso, pois solucións que vayan a contentar a dúas partes. En todo caso, nós aquí non queremos ni o vamos a facer nin aquí ni en ningún sitio. Por eso me gustaría que tamén outras formacións políticas que defenden aquí os intereses que estamos a defender todos e que creo que todos debemos defender nesta corporación, pois que os defenderan tamén noutros sitios, seguramente, pois eso faría posible que a polémica fora bastante menor. En definitiva, nós o 11 de maio do ano pasado presentáramos unha moción que logo retiramos porque había unha solución parcial ou polo menos momentánea naquel momento a este problema
donde instábamos a Consellería do Mar a que arbitrar as medidas necesarias para que non se permitira a recollida de mesilla nas zonas con plans de explotación de percebe, como é o caso da Costa da Vela, e, bueno, máis ou menos é o que se pide aquí. Se pide negociación, por suposto, pero para negociar teñen que estar de acordo todas as partes e aquí parece ser que non é. En todo caso, o noso deber, a nosa obriga como corporación de Cangas é apoiar a este sector, importante sector para a economía que representa, creo recordar, pois máis do 30% dos ingresos que ten a cofradía. Polo tanto, o Partido Popular, sin titubear e con coherencia, vai dicir o mismo aquí que en outros sitios. Todos vamos a apoiar entón unha segunda ronda ou queredes a segunda ronda? Sí? Avante? No? O BNG? É que vou recoller unhas palabras que deixou aí unha dúbida o señor, o portavoz do Partido Popular. Dicía que parece que non todas as partes están dispostas a negociar. Señores do Partido Popular, van defender isto aquí e supoño que tamén no Parlamento Galego. É responsabilidade da Conselleira de Mar, é a responsabilidade da Xunta de Galiza que as partes se senten a negociar. É a súa responsabilidade. Espero que no Parlamento defendan o mesmo. Queren a turno de palabra o PSOE? No? Ace? No, eu... O apoio á moción a proposta que presenta a Cofradía de Pescadores, que non ten dúbidas ningunhas, é evidentemente exixir que a Consellería do Mar e a Xunta de Galicia este á altura das circunstancias, porque evidentemente calquer solución que non sea salvar o sector e salvar a pesca artesanal, como dixen na intervención anterior, iso é innegociable, nada máis. Turno de palabra do Partido Popular. Simplemente, pois, manifestar que o mismo que estamos defendendo aquí o vamos a defender en todos os sitios. E fruto desa defensa é que os hai un decreto que foi ratificado por esa sentencia famosa, sentencia 415/2021, a cal se fai referencia no escrito da cofradía. Bueno, neste caso, como noutros, coherencia. Bueno, pois antes da votación eu sí que quero ler os puntos de acordo, ben, porque non se leron en todo momento e para que quede constancia. Amosar o seu apoio ao colectivo percebeiro integrado nas entidades con sede no termo municipal ante a situación de discrepancia xurdida en relación á extracción de percebe e mesilla e ante as desconsideracións vertidas cara ao seu traballo e labor organizativa. Demandar o establecemento dun proceso de negociación e diálogo no que se manteña o respeto cara ao sector percebeiro e que non se procuren fórmulas para que ambos colectivos poidan desenvolver a súa tarefa extractiva con compatibilidade e observancia mutua cara á sostenibilidade da actividade dos percebeiros e bateeiros. Vamos a proceder á votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Aprobada a moción por unanimidade. Vos deixamos ir abandonando a sala. Moitas grazas a todos e a todas. Bueno, nos vamos a proceder na orde do día do pleno. Expediente 1128/2020, proposta da Alcaldía sobre desestimación do recurso de Ferrovial. Bueno, como comentamos en plenos anteriores, a empresa Ferrovial Construción presentou un recurso de reposición polo contrato da iluminación exterior do Concello. En este caso, se adxunta informe de Secretaría, informe xurídico, porque así o determina o secretario deste Concello, que é o que se nos indica.
e que, ademais, bueno, se trae este pleno e non se trouxe o pleno anterior porque en ningún caso o recurso presentado por Ferrovial solicitaba ni suspensión, co cual os prazos a determinar eran completamente diferentes. Ben? Entón, bueno, vamos a xerar turno de palabra. Empezamos por avante. Ben, boa tarde a todos e a todas. Neste asunto, trasladar, bueno, como xa o fixemos no pleno anterior, co anterior recurso, nos non vamos a poñer pega a aprobación desta desestimación. Aínda así, sí que é certo que dentro do expediente e como así se pediu en comisión informativa, incluso que se votou un pouco en falta, sí que é certo que ese informe o mellor dese equipo de expertos que estaba na mesa de contratación, que podía ser o mellor un informe que aclarase algo máis e que profundizase un pouquiño máis neste recurso presentado pola empresa Ferrovial. De todas formas, pola nosa banda non vamos a poñer pegas e votaremos, nos absteveremos na votación, nada máis. Turno de palabra para o BNG. Sí, bueno, igual que fixemos no pleno anterior co outro recurso, este está fundamentado basicamente en fundamentos jurídicos, porque entendemos que, como dixo o secretario, non era necesario ese informe dos técnicos que nos pedíamos, dado que o informe é favorable á desestimación, imos basearnos nel e votar a favor. Turno de palabra do PSOE. Pois nós, como fixemos co anterior, vámonos a abster. Seguindo tal, esperemos que xa sea definitivamente isto e se cerre de unha vez por todas. Bueno, volver a recalcar ben que en todo caso o equipo técnico estaba disposto a respostar e en todo caso é a mesa e concretamente o secretario que determina que chega de sobra ese informe xurídico, en todo caso. Turno de palabra do Partido Popular. Boa tarde a todos. Bueno, realmente creo que ten razón o informe de secretaría, non faría falta tampouco o dos técnicos porque é realmente o mesmo que se presentou un mes antes e estaba perfectamente respostado. As alegacións falan da garantía, está moi claro no prego que non cumpre, co cual a puntuación está ben, e despois o resto das alegacións que fan en cuanto a ter a obra rematada nos prazos que les dan e demais, bueno, realmente aquí sí que hai informes técnicos que dicen que todo ese planeamento da obra, a planificación que é incoherente, que os medios que les fan chegar nos seus pregos non son suficientes, formato incorrecto, que, bueno, isto tampouco sería algo importante, pero, bueno, realmente todas as alegacións que les fan están documentadas por informes técnicos, todas as puntuacións que obtivo Ferrovial, co cual, bueno, entendemos que o secretario plantexa de forma acertada este informe e que o recurso, bueno, pois está desestimado. Nos vamos a abster, como fixemos en todo isto, e nos gustaría que si se poidese, cada vez que haxa un recurso, se tramitasen xuntos, porque este recurso estaba tamén presentado cando estaba o de Tecuni. Non por nada, sino por non ser aburrido sempre co mesmo tema, nada máis. Turno de palabra de Avante. PNG, PSOE, PP. Bueno, pois logo vamos a proceder á votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? 5. Aprobado con 5 votos a favor. O seguinte punto do día é o expediente 165/2021, que é a proposta da Alcaldía sobre a aprobación de proxectos rectificados, que en todo caso aquí está mal nomeado na orden do día, do post-2021. Bueno, a raíz dunha moción que había presentado o Partido Popular do material empleado na Praza de Síngules e unha vez feitas as reunións posteriores
a esa moción, sí que determinamos que sería interesante poder cambiar o tipo de material a usar en 2 proxectos máis que estaban marcados, que é a humanización do barrio de Nazaret e da Rúa Paz, e o que se trae aquí xustamente esa rectificación, se nos fai traer aquí por parte da Deputación, porque considera que o órgano contratante a vez anterior foi o Pleno, por ese motivo se nos fai chegar. Non se considera, en todo caso, que sí que hubo unha errata na proposta na comisión informativa que poñía que era un proxecto modificado, non é un proxecto modificado, a propia Deputación nos dice que é un proxecto, é unha rectificación en todo caso. Ben, procedemos a turno de palabra da avante. Ben, neste asunto sobre a modificación, ou, neste caso, unha corrección de erros que se dan neses proxectos do Plan Concellos 2021, nos entendemos que isto tamén é unha cuestión de trámite, unha cuestión menor que ten que pasar obligatoriamente polo Pleno. Absterémonos tamén na votación. Aínda así, sorprende que en pleno mes de decembro esteamos aínda facendo este tipo de correccións en proxectos que se corresponden co Plan Concellos deste ano, cando estamos realmente a finais de ano. Pero, en todo caso, nos vamos a abster na votación. Turno de palabra do BNG. Ben, entendendo que unha rectificación é un cambio de pavimentación que non influye no prezo, non influye nas medicións, non influye prácticamente para nada, única e exclusivamente na nova pavimentación. O BNG tamén vai a abster neste caso, porque entendemos que, no tema Plan Concellos habería moito que falar, porque houve un acordo para nós incumprido. A estas alturas, xa moitas obras tiñan que estar licitadas, e, non imos poñer pegas, pero ímonos a estar. Turno de palabra para o PSOE. Pois nós, seguindo a mesma estela de todos os grupos, vámonos a estar, e tamén esperemos que de unha vez por todas se termine con estes dimes, diretes, leva, trae, espera, aguarda, rectifica, modifica, reposición e demais. Simplemente recordar que se fai unha rectificación de 2 proxectos acordado nunha mesa de portavoces e dando cumplimento a un acordo dunha moción en este pleno. Turno de palabra para o Partido Popular. Sí, boas tardes. Seguimos a voltas coas obras do Plan Concellos. Non entendo como coas mesmas partidas de obra, coas mesmas cantidades orzamentarias, por un sincero cambio de acabado, do formigón ten que vir isto aquí a pleno. Sencillamente se trata de un cambio de un acabado lavado por un acabado pulido. Non é un modificado ou rectificado, entre comillas, como lle queran chamar agora, é un cambio de acabado que non influe nin nas partidas nin no orzamento. Alguén sabrá por que se trae isto aquí a pleno. Mentres, a Praza de Síngolis continúa con ese pavimento indigno que se puseron. Mentres, tras 5 anos de abandono, a Rúa Mestre Carballo e os arredores de Nazaré continúan como un campo de tiro. Mentres, a Rúa Paz continúa chea de fochacas nas que rompemos os coches e algúns veciños foron ingresados con ruptura de tabiques ou as frentes rotas debido ás numerosas caídas que se están producindo nesa calle. Fochacas que en reunión cos veciños a señora alcaldesa creo que prometeu tapar esas fochacas. Ainda están esperando eses veciños a que se cumpla o prometido, señora alcaldesa. Nós, por coherencia, como fixemos sobre este punto en plenos anteriores, vámonos a abster. Nada máis. Segunda ronda, BNG, PSOE. Solamente comentar que certamente tiven 2 reunións cos veciños de Rúa Paz, e habitualmente non suelo prometer. Sí que é certo que eles pediron a cobertura deses baches, e se está facendo bacheo en este momento, non sei ben, pero sí que é certo que a palabra prometer, e sí que é certo, e recoñecemos que por eso vai esta obra, e con este importe se necesita a obra nesa Rúa Paz, aí non hai dúbida ninguna. Vamos a proceder a votación, entón. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Aprobada por 3 votos a favor e 13 abstencións. Procedemos ao seguinte punto do día, que é a moción do BNG sobre a defensa dos montes do Morrazo
enerxía eólica sustentable. Defendemos por partido polo BNG. Ben, boa tarde de novo. A Galiza sofreuse un boom eólico sen precedentes. É algo que está a acontecer en todo o país. As grandes empresas do oligopolio eléctrico e os gobernos da Xunta do Estado están a aproveitar a necesidade de desenvolver unha transición enerxética que abandona as enerxías fósiles para repetir a historia, facer que Galiza sexa unha gran produtora de enerxía sen capacidade de decisión, cun modelo expoliador e depredador, deseñado ás nosas costas e ao servizo das grandes empresas, sen participación social e sen garantías de protección medioambiental, nin de que o beneficio económico obtido sexa empregado para reverter na xeración de riqueza no noso país. Esta expansión eólica está a desenvolverse sen unha adecuada planificación e control público e sen garantías para a participación social. A salvagarda do patrimonio natural é un dos usos sociais e dos usos sociais e económicos do noso territorio. Baixo a coartada do verde, asistimos a un lavado de cara dirixido polo propio oligopolio eléctrico a quen a Xunta de Galiza e agora tamén o Goberno Central poñen unha alfombra vermella. Nas últimas semanas somos coñecedores de que a empresa ACS, agora sabemos algunha máis, vende realizar un tanteo ás comunidades de montes de Mancomún para instalar un parque eólico nos montes do Morrazo. Información que recibimos dende as propias comunidades de montes, ante a falta de información oficial, xa que non se transmitiu ningunha documentación a nivel institucional. A propia Mancomunidade de Montes en Mancomún do Morrazo acaba de posicionarse en contra deste proxecto de parque eólico ao considerar, entre outros motivos, que a instalación destes muiños de 300 megavatios, 150 metros de alto, máis 200 metros soterrados, pon en perigo os acuíferos dos que dependemos os concellos afectados. A súa instalación supara a construción de pistas de acceso de tamaño necesario para entrar con grandes camións ás ubicacións de cada muiño, o que conleva a destrucción dunha zona de importante valor medioambiental e paisaxístico. O impacto negativo sobre a vida das persoas e da fauna sería tamén considerable. O parque podería producir unha afectación dunhas 5.000 hectáreas en terreos privados e comunais, destinadas únicamente a uso industrial eólico, con restriccións legais correspondente para os usos agroforestais ou para a construción ou restauración das vivendas dentro da área de afección. E, por último, o parque tería unha vida útil estimada de 30 anos. Logo, as empresas marcharían e deixarían a instalación esgotada para que as desmonten os propietarios dos terreos. Hoxe é un clamor social a corrección da antidemocrática falta de transparencia e información que existe e garantir mecanismos de participación para a sociedade galega. Tamén é unha necesidade impulsar modelos de produción enerxética de baixo impacto para o territorio, que sexan compatibles cos usos tradicionais dos nosos montes, como xeradores de recursos naturais, patrimoniais, sociais, pasaxísticos e medioambientais. Por estes motivos, dende o BNG, reclamamos un cambio de rumbo a prol dun modelo de enerxía eólica sustentável, xusta e galega, fronte ao espolio e a depredación. Non vou seguir londo a moción, xa vou directamente aos puntos de acordo. O Pleno da Corporación rexeita a instalación de parques eólicos nos montes do Morrazo e amosa o seu apoio á plataforma Eólicos no Morrazo non. Segundo punto, solicitar á Xunta de Galiza que desenvolva e aprobe un novo marco regulatorio do sector eólico que incremente as garantías sociais, económicas e medioambientais, a comezar por un novo plan sectorial eólico que conte cunha amplia participación dos asentes implicados, entidades locais, asociacións veciñais, agrarias, ecoloxistas, sindicais, centros de investigación, comunidades de montes, etc. É un amplio proceso de exposición pública co fin de suscitar o maior consenso posible tendo en consideración as necesidades de Galiza e o papel doutras tecnoloxías. Instar a Xunta de Galiza a dar rango de lei ao impulso dos plans de desenvolvemento industrial asociados ás novas instalacións, establecendo medidas para que as autorizacións de novos parcos eólicos se vinculen a proxectos industriais que xeren riqueza e emprego no país e favorecer que unha parte das componentes sexan desenvolvidos na Galiza. Instar a Xunta de Galiza a impulsar medidas para garantir a socialización dos beneficios do papel xerador de Galiza e o retorno económico para o noso país, apostando pola constitución dunha empresa pública galega de enerxía, fomentando a participación pública da Xunta e dos concellos galegos, así como das persoas propietarias das terras, comunidades de montes, propiedades agrogandeiras,
de maneira que xere rendas complementarias e, así mesmo, impúlsanse fórmulas de democratización da enerxía como as comunidades enerxéticas, os parques enerxéticos comunitarios e o autoconsumo enerxético. Instar a Xunta de Galiza a incrementar a vixilancia sobre as garantías medioambientais para asegurar o cumprimento do principio de prevalencia da protección ambiental sobre a ordenación territorial e urbanística, a precaución respecto das posibles intervencións que poidan afectar negativamente o patrimonio natural ou a biodiversidade e máis a prevención dos problemas derivados da crise climática. Instar a Xunta de Galiza a garantir unha verdadeira política de transparencia, información e participación cidadá e dar traslado do presente acordo á Presidencia da Xunta de Galicia e a todos os grupos do Parlamento galego. Todas e todos sabemos que hai ahora mesmo unha plataforma montada, eólicos non. As comunidades de montes están todas en contra desta instalación. Na defensa dos nosos montes, pídovos o apoio a esta moción. Nada máis. Turno de palabra para Avante. Boa noite novamente. Dende o Grupo Municipal de Avante, primeiramente decir que imos apoiar a moción. Como ben explicou a compañera do Merche do BNG, simplemente engadir que tamén a plataforma Eólicos Non no Morrazo tamén está integrada dentro da plataforma a nivel galego de Eólicos Así Non. O que veñen a demandar non é estar en contra do modelo enerxético das renovables e dos eólicos, sino no actual modelo que a Xunta está a pretender así instalar. Hai unhas problemáticas de fondo que son xerais para todo o país, como é a propia fragmentación dos proxectos, que permite ás empresas fraccionalos en proxectos de menos de 50 megavatios, co cal a tramitación ambiental e a tramitación administrativa é moito menor. Do mesmo xeito, é necesario tamén que se pense no modelo enerxético, no modelo de produción enerxético para Galicia, sobre todo para que o reparto de beneficios, tanto sociais como económicos, xeren emprego e fixen poboación. Seguramente non o sexa o maior problema da nosa comarca, nin na nosa vila, pero así o é no rural e no interior do país, que é onde realmente tamén afecta e onde realmente se van a construir estes parques eólicos. Do mesmo xeito que se permite a construción deles en espacios da Rede Natura, espacios CEPA, preto de lagoas afectando as elas tamén. Entonces, esta moción queremos que trascende moito máis alá da problemática puntual do Morrazo. É unha problemática que así se mostrou fai 2 semanas no Día Mundial das Montañas, con as movilizacións ao longo de todo o país que reclamaban eso, Eólicos Así Non. Polo tanto, dentro do noso grupo municipal íbamos a apoiar a moción e calquer outro tipo de reivindicación que busque un modelo enerxético máis aceitado, sobre todo que xere e que reparta beneficios entre aquelas zonas máis afectadas. Por agora nada máis. Turno de palabra para o PSOE. Pois nós vamos a apoiar a moción, pero votamos en falta que desde as plataformas que se crearon para os eólicos non se dirixiran aos grupos políticos desta corporación para informarnos oficialmente, porque aquí o que nos enteramos todo é por os periódicos. Desde logo eu non teño ninguna comunicación oficial de ninguna plataforma nin de nada. Nada máis para ahora. Turno de palabra para ACE. Eu creo que o problema repítese, porque se recentemente tratamos aquí o problema da factura eléctrica, o problema de como se está xestionando a enerxía eléctrica e como está xestionando en xeral a necesidade dunha eficiencia enerxética alternativa ao modelo actual pura e brutalmente especulativo, pois naturalmente van a vir asociados, non vou a repetir o que xa recolle a moción, van a vir asociados a problemáticas que evidentemente, por exemplo, as asuntas de montes e calquera persona que defenda o medio ambiente, pois vanse ver abocados ou vannos ver abocados a defender este tipo de planteamentos, non por ser conservadores, sino porque evidentemente isto leva a unha situación de especulación, como dicía antes, brutal. Hai que cambiar o modelo, hai que transformar toda esta mecánica, porque do contrario, isto vai a repercutir na vida cotidiana como se mira con un encarecemento brutal en todos os planos. Por lo tanto, eu creo que hai motivos sobrados como para defender esta proposta, mentras empresas como Iberdrola ou poden ser as propias eólicas empregan a ministros e altos cargos dos grandes partidos. Non quero ser máis explícito por non molestar demasiado en este período de Nadal, pero creo que calquera pode entender o que me refiro. Turno de palabra para o Partido Popular. Ben, é unha moción
É unha moción tipo do BNG, repito, cando afirma que Galicia sufre un boom eólico, bueno, creo que descoñece un pouco a actividade eólica, pero bueno, en Galicia non hai unha barra libre para a instalación de eólicos. Todos os proxectos se someten a unha avaliación ambiental rigorosa cunha participación pública, conforme á lei nacional, recalco nacional, de avaliación ambiental e de aplicación en todo o Estado español. Tramitar en Galicia e en calquera lado non é o mesmo que autorizar. E a tramitación administrativa, como ben dixo Tomás, Lo siento, non son capaz de pagar. Espero que non a teñas no gran, esa. Non son capaz de pagar. Por lo menos sea apropiada. bueno, sí, home, sí. A ver, en Galicia hai 39 proxectos que continúan a tramitar o Ministerio para a Transición Ecolóxica que suman 2.870,30 megavatios, a pesar, e digo a pesar, de haber sido informados negativamente pola Xunta de Galicia, porque precisamente se atopan fora de áreas de desenvolvemento eólico. De feito, estes proxectos na Xunta de Galicia non houberan sido admitidos a trámite. Quizáis o que falta aquí nesta moción é solicitar ao Estado español que sexa riguroso e que non permita precisamente que un proxecto vaya tendo diferentes fases para poder reducir así o total dos megavatios e ter unha tramitación administrativa curta, como xa dixo Tomás tamén. Aquí o BNG pode falar co Goberno de España, que les axudan a que este aí e tamén exixir todo isto. A nos parece ben, isto que se exixe aquí a Xunta non hai problema, porque a maioría se está cumprindo. Cal é o modelo eólico que nos presenta o BNG? Vostedes tamén gobernaron. O seu Observatorio Eólico de Galicia, o do bipartito, o que fixo é, bueno, 2 concursos eólicos anulados por sentencia firme, o terceiro eólico anulado, estou falando eu, despois se quere me contesta, o terceiro eólico anulado pola Lei 6/2009, ou do seu goberno en Madrid, que non cambia a legislación básica, e ven de aprobar un réximen económico novo para as enerxías renovables, precisamente para que podan existir proxectos que non teñan que ter demasiado trámite medioambiental. Esa é a realidade. O modelo da Xunta aboga por favorecer o seu impulso, o impulso das enerxías renovables, pero que sexa compatible co resto das actividades económicas, principalmente as vinculadas efectivamente co sector primario e forestal. E dendo máximo consenso con todas as partes implicadas, en particular, claro, está cos propietarios particulares e comunidades de montes. É o lóxico e é como se teñen que tramitar as cousas. Dende 2009 en Galicia non se permiten autorizacións de novos proxectos eólicos nos espazos da Rede Natura, dende 2009, repito, porque cando vostedes gobernaron si se permitiron. Aquí o único que se permite é reposición de algún dos molinos que este en mal estado. Realmente a normativa ofrece transparencia á cidadanía, porque precisamente se preocuparon de facer unhas redes de información para que os concellos e os veciños saiban de antemán as iniciativas que se tramitan en Galicia. Evidentemente, se ven unha empresa particular ou privada e quere facer un estudo, non vai a ir corporación por corporación anunciando, pero bueno, sí que hai formas de enterarse a través da Comunidade de Montes, como foi neste caso. O aumento exponencial de peticións, a que se debe? Pois precisamente se debe a todas as medidas introducidas por o Goberno Central, que fai que isto sexa moito máis doado. Repito, por culpa de que ofrecen trámites moito máis básicos para os prazos administrativos e medioambientais. En Galicia, o modelo eólico galego, se vostede o lee, verá que se promove un desenvolvemento con sentidiño, un desenvolvemento vendo o que se quere poñer e onde se quere poñer. De feito, bueno, vostede falaba de 300 megavatios, son 3 megavatios, non 300. Vai bastante diferencia.
Temos que avanzar a este tipo de enerxías, evidentemente, pero temos que avanzar a este tipo de enerxías con cabeza. E creo que é o que temos que facer entre todos. Nos parece que a moción non está de máis. Todo o que pon a moción o cumpre perfectamente o plan eólico galego. E tamén, bueno, temos un plan forestal que está aberto para alegacións que tamén cumple isto, co cual, bueno, non nos vamos a posicionar máis que a favor disto porque redunda no que xa está facendo a Xunta, nada máis. Turno de palabra para o BNG. Ben, non vou ir desgranando frase por frase porque vería moito que decir. No tema do plan eólico que desbotou o Partido Popular de Feijóo cando entrou na Xunta, o plan eólico que tiña máis o concurso eólico, que, por certo, despois de unhas cuantas sentencias demostrouse que o BNG teña razón, señora concelleira. Efectivamente, son 3 megavatios, non 300. E se errei eu en decir 300, foi un fallo meu o decirlo. Son 3 e así figura na moción. Vamos a ver. O que está claro é que os trámites administrativos e medioambientais agora mesmo están permitindo esa expansión que contrasta co que acaba de decir vostede. Ao principio da súa intervención decía que non había ese boom eólico e agora ao final sí que di que hai un aumento exponencial de peticións. Exactamente. Eso é o boom eólico. Saíron empresas por todos lados a poñer muiños de vento por todos lados. Efectivamente, na Rede Natura non se poden pôr muiños de vento. Pero é que os que queren montar agora non están na Rede Natura. Están no resto dos montes do Morrazo. Falamos de máis de 5.000 metros cuadrados de monte. Falamos de estradas e camiños que hai que abrir para poder acceder a eses muiños e poder levar o material arriba, que van a destrozar moitísimos dos nosos acuíferos, van a destrozar medioambientalmente os nosos montes. Por iso as comunidades de montes están en contra. Non é unha moción, timo unha moción para o Morrazo. Fixémola daqui, desde o Morrazo. Porque o primeiro que fixemos foi poñernos en contacto sin que ninguén nos chamara, que non é necesario que ninguén nos chame, sino poñernos en contacto directamente coas comunidades de montes para preguntar que é o que estaba a pasar cos eólicos. Porque xa sabíamos ese boom que había no resto do Estado, no resto do noso país. E pusémonos en contacto con eles e nos confirmaron que efectivamente que aparecían peticións. Como así tamén lle surdiu no Concello veciño de Moaña, donde a propia alcaldesa recibiu esas peticións. Este boom eólico, como decía vostede, aumento exponencial de peticións para destrozar os nosos montes, para destrozar o noso medio ambiente e o noso modo de vida, non o queremos no Morrazo. Polo menos unha parte dos veciños e veciñas do Morrazo non queremos este tipo de eólicos. Non queremos este tipo de enerxía que lle chaman verde, destrozando os nosos montes. A moción recolle gran parte das cousas que se estaban a facer, pero tamén recolle gran parte de cousas que non se estaban a facer. Sabe vostede que eses trámites medioambientais tiñan moitas eivas, tal como estaba reflexado na Lei Medioambiental na Xunta de Galiza, e agora no Estado tamén, para poder escapar delas, rebaixando os megavatios, rebaixando os metros. Eles escapaban e buscaban fórmulas, que é o que está facendo aquí no Morrazo. Buscar fórmulas para poder meternos aquí un campo eólico e que se vexan os muiños, pois non sei, dende outro lado da ría. Xa non veremos as luces de Vigo, veremos os muiños do Morrazo. Iso non é o que queremos. Agradecemos se apoian a moción ou se polo menos non se opoñen, porque de verdade que hai moita xente detrás disto, hai moitas persoas particulares, comunidades de montes, moita persoa que está traballando para que isto non saia adiante na nosa comarca. Entre elas, tamén o BNG está preocupado e interesado, e por iso fixo esta moción para os 3 concellos do Morrazo e os 4, incluído Marín e Vilaboa, os 5, e queremos o apoio de toda a corporación, ou polo menos que se absteñan para poder que isto vaya ao Parlamento galego e poida tramitarse ben. Turno de palabra para Avante, ¿no? Turno de palabra para o PSOE. Turno de palabra para ¿no? Grupo Popular, ¿no? Procedemos entón, quere pechar, ¿no? Turno de votación.
Vamos a proceder á votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Aprobada por unanimidade. Procedemos ao seguinte orde do día, que é o expediente 7321 sobre a moción municipal de Avante sobre seguimento e transparencia dos acordos plenarios no ano 2021. Doi o turno de palabra a Avante. Ben, boa tarde a todos, de novo. Avante trae a este pleno unha moción para solicitar ao Goberno municipal coñecer o seguimento e maior transparencia de todos aqueles acordos plenarios tomados ao longo do ano 2021. É unha moción que presentamos tamén no ano 2020 porque consideramos que as mocións son a ferramenta fundamental que temos os grupos da oposición para facer unha tarefa de fiscalización e de seguimento do traballo municipal. É a ferramenta que nos temos para levar moitas das demandas que hai por parte da veciñanza e por parte da sociedade de Cangas para o progreso de todos e de todas. Co cal, nesta moción o que presentamos é unha escolma de todos os acordos plenarios, tanto do noso grupo municipal como dos outros grupos da corporación. Moitos destes acordos incluso foron aprobados por maioría e de casi todos eles temos moi pouca información sobre os avances ou sobre as xestións que se fixeron sobre eles. Podería lelos todos, hai temáticas de todo tipo, dende temas de mobilidade a temas de tráfico, hai problemas, distintas mocións que se levaron todo o ano 2021. Nas propostas de acordo o que defendemos é que se publique no portal de transparencia todas as mocións aprobadas polo Pleno dende a constitución do actual Goberno municipal e o estado de execución das mesmas, polo menos que figure o nome do grupo municipal que propoñía esa moción, a data na que se aprobou, o texto e os puntos de acordo aprobados e o estado de execución dos mesmos. E pedimos tamén que se emita un informe anual dos acordos plenarios aprobados e o seu grado de cumprimento, que debe de ser enviado a todos os grupos da corporación. A intención desta moción é que exista un compromiso real por parte do Goberno municipal con este órgano colexiado que é o Pleno, que exista un compromiso non de dar trámite administrativo aos acordos plenarios, que iso o fan os técnicos municipais, sino que exista un compromiso real por parte do Goberno municipal de que se executen os acordos que se toman neste pleno, porque vemos que non temos resposta e moitos temas están completamente paralizados. Recentemente incluso se nos pedía aos grupos que fixéramos propostas de cara a artellar o novo orzamento municipal, o orzamento do 2022, e facer tamén propostas para o novo plan concellos. Para nós as propostas levan feitas moito tempo, de feito, esta moción, por exemplo, presenta unha serie de propostas que levamos feito ao longo de todo o 2021 e que se podería incorporar no orzamento. Creemos que hai moito traballo feito e que ás veces que se nos requira novas propostas, ás veces incluso se pode tomar incluso como como unha afrenta ou como algo como unha tomadura de pelo, se se quere. Como exemplo, o acontecido esta semana, o martes houve unha especie de convocatoria, digo especie de convocatoria porque se trataba de falar cos grupos do novo orzamento municipal e, se convocou os grupos ás 6 da tarde para estar aquí ás 8, aparecemos ás 8 e finalmente ni siquiera se chega a celebrar esa xuntanza para falar dos orzamentos. Entonces, unha tomadura de pelo máis, mal empezamos novamente co tema dos orzamentos, non me estou saindo para nada do tema da moción, estou falando da forma de traballar, estou falando da xestión que se fai do traballo municipal e, sobre todo, o que nos queremos é que haya avances no traballo e que as propostas están feitas e están feitas nesta moción. Polo de agora, nada máis. Quero recordar que a convocatoria da reunión desta semana a cal o Partido Popular non asistiu e o Partido Socialista non asistiu foi acordada e pechada na reunión de portavoces cos membros e portavoces de cada partido. Foi a convocatoria na mesma mesa da Xunta de Portavoces do outro día. É dicir, se apuntou xusto en ese momento.
A convocatoria se fixo, outra cousa é que non se asistise. Turno de palabra para o BNG. Ben, lamentablemente que se teña que traer a pleno mocións como esta para lembrarlle ao equipo de goberno todos os asuntos que están aprobados neste pleno, da necesaria transparencia e da necesaria publicidade e do necesario cumprimento destes acordos plenarios é triste, é lamentable. Ter que volver a traer aquí unha moción dicindo que non sabemos como están os trámites dos asuntos aprobados no pleno indica que, bueno, hai un grande problema no equipo de goberno. De todos modos, eu votaría en falta incluso nos puntos de acordo que se publicasen todas as mocións presentadas por todos os grupos políticos aprobadas e non. É dicir, que sepa a cidadanía cales se votaron en contra e non foron aprobadas, tamén sería importante e necesario para saber exactamente por que se aproban unhas e outras non. Así a cidadanía tería máis información. De todos os xeitos, imos apoiar esta moción, tal cual. Non presentamos unha emenda, que íbamos a presentar unha emenda para engadir que fosen todas as mocións as que fosen presentadas, publicadas no portal de transparencia, porque entendemos que, bueno, primeiro, consolidemos que as mocións aprobadas se executen e teñamos información sobre ela e estén publicadas, e consolidemos un informe anual deses acordos plenarios aprobados para poder saber exactamente como están. Seguramente o vindeiro ano se volverá a traer un tema como este, porque desgraciadamente non sabemos nada dos acordos plenarios do grado de cumprimento deles, non se está publicando nada no portal de transparencia, xa pasou o ano pasado, xa pasou este, e, bueno, esperemos que corrixan de cara ao futuro. Nós imos apoiar a moción. Turno de palabra para o PSOE. Bueno, eu, antes de falar da moción, quero dicirlle á señora alcaldesa, en primer lugar, se había esa reunión convocada, eu pido excusas porque me olvidei, totalmente. Pero tamén lle quero recordar que moitas veces temos estado sentados o Partido Popular e máis o PSOE con usted no gabinete da alcaldía e faltar algún grupo e chamalo por teléfono ou mandarlle un mensaje. E se non aparece a persona aludida, coge e se suspende la reunión para o outro día e non echa nada en cara. Pois aquí tiene que ser todo o mundo igual. Todos somos iguales. Todos somos portavoces. No hai portavoces ni de primera, ni de segunda, ni de tercera. Así que aplíquese el cuento. E con isto nada máis. Solo quero facer mención que nesa reunión estivo o concelleiro de Facenda, que eu estive en outro acto institucional. Lle paso a palabra ao concelleiro de Facenda, que estivo na reunión. A ver, os pasuriños non empreñan, é dicir, que este tipo de cuestións, evidentemente, a mí me parece ben que hai un espírito crítico, pero, evidentemente, eu tamén empezo pola convocatoria esa que dará perfixada na xunta de voceiros e voceiras. Non pasa nada se alguén se esquece ou alguén non pode participar, as reunións se van a seguir convocando exactamente igual, pero as cousas eu creo que hai que tracalas e tamén, pois eso, con rigor e con verdade, non? Igual que, evidentemente, o gallá se pode dar un cumprimento exacto das mocións e dos acordos plenarios, pero, curiosamente, se votamos a vista atrás, non só é un problema que veña do 18 a 19, históricamente non se fai. Que isto nos sirva de punto de partida para correxilo en función dos medios humanos e materiais de que dispón a corporación municipal, perfecto, pa diante, pero non necesitamos quitar ferro onde só hai do tipo de cuestións e posicionamentos. Ahora ben, a mí me parece positivo que todo o que se mellore, perfecto, nada máis. Turno de palabra para o Partido Popular. Ben, bueno, primeiro, sí me gustaría decir que riguroso, señora Valo, é se vostede fai unha convocatoria por escrito que como hai que facela. E así non hai ningún problema con ninguén. Iso debería ser o riguroso e aí estaría a verdade. Esta moción davante é un claro resumo do final dun ano e de todo o que non se fixo por Cangas neste tempo. Todos os grupos temos legitimidade para presentar todo tipo de propostas de acordo ao pleno.
O Pleno é o máximo órgano de goberno do Concello. E unha vez debatidas estas propostas, as que son aprobadas, a obriga que temos, a obriga que ten o goberno é darlles trámite. É unha obriga, non é que quera ou non quera, é unha obriga. Non existe ningún só pleno no que non fagamos reproches sobre o incumprimento continuado deste trámite. Ningún. Esta moción é un reflexo da inoperancia deste goberno. Un goberno que esquece que está ao servizo dos cidadáns e non ao revés. Cada vez que o goberno incumple o mandato do pleno, está realmente incumplindo todas as peticións dos veciños e veciñas de Cangas, presentadas aquí a través dos portavoces dos diferentes partidos. Entendemos esta reflexión cabo de ano, de avante esta reflexión, esta moción, pero tamén diremos que este goberno segue incumplindo porque todos os grupos da oposición o permitimos. Todos permitimos que Cangas sexa un concello no que a corporación permite que 2 persoas dilapiden 17 millóns de euros ao ano sen que ningún de nós fagamos nada por exixir que cumplan co seu deber. Porque iso son os medios materiais dos que vostede dispón, señora Valo, 17 millóns de euros ao ano. Esta alcaldía accidental que padecemos está avalada polos votos favorables do BNG e do PSOE, rexeitada polo grupo do PP e a abstención de Avante. Así que, señores, algo teremos que ver nós con toda esta retaíla de incumprimentos. Isto é unha reflexión que fago en alto porque a penso moitas veces. Por incumplir, é que realmente incumplen ata as súas propostas de acordo, pero seguro que non se incumplen as que teñan que ver con adxudicacións e pago a certos cooperantes deste goberno. Esas seguro que non se incumplen. Pola nosa banda, rexeitamos completamente este modo de actuar, este modo de facer política de papéis. Nós non queremos que os acordos os leve o vento. Os acordos plenarios teñen que ser tramitados e seguir o seu percorrido para acadar o fin que se pretende con eles. E repito, nós permitimos este desfalco a todos os cidadáns de Cangas. Isto é unha reflexión para todos. De momento, nada máis. Turno para Avante. Ben, eu, visto que todo o mundo entrou tamén no tema da reunión, eu quixera aclarar tamén e incidir no tema e recordar un pouco o que pasou no ano anterior co tema do Plan Concellos, porque chegamos a unha situación bastante crítica co tema Plan Concellos precisamente por falta de entendemento, incluso o mellor, porque na reunión se falaba dunha cousa e ao final chegamos ao pleno con unha proposta completamente distinta do que se falaba nas xuntanzas. Foron moitos as xuntanzas para acabar nun pleno intentando aprobar algo que non tiña nada que ver co que se falara nesas xuntanzas. Mal empezamos este ano, quero dicir, e reitero o que digo, porque se nas xuntanzas non se fai unha convocatoria formal, se nas xuntanzas os grupos, vale, eu podo entender, Victoria, que se falara nunha xunta de portavoces, pero carai, se pasan 7 días non costa nada mandar un correo electrónico confirmando unha reunión como se fai con tantas outras e non a través de un WhatsApp a 6:30 da tarde, que non sei se recibiron todos os grupos ou non, non o sei. O tema, eu creo que hai que ter máis reformalidade coas reunións e hai que ser máis coherentes co que se fai, porque despois pasa o que pasa e volvo a recordar o que pasou o ano pasado co Plan Concellos. E coa nosa moción eu quero, e así o fixemos e así o trasladamos, quero dar resposta a esa demanda que tedes de que nos fagamos propostas e cales son as nosas prioridades de cara ao ano que ven. Eu creo que nesta moción claramente hai moitísimos acordos e moitísimas cousas polas que se podería comezar a traballar e polas que debemos de comezar a traballar e, en cambio, o que está fallando moitísimo é a comunicación. Entonces, eu creo que hai que mellorar e ser moitísimo máis formales coas convocatorias, porque se non se convirte todo pois como nunha tomadura de pelo e é moi frustrante vir a unha reunión e incluso, o mellor, adiar ou cancelar reunións previas que tes co teu grupo para poder estar no Concello co concelleiro e que ao final a reunión non se celebre porque o resto dos grupos ni siquiera estaban convocados e iso a mí me parece grave. Agradezco o apoio dos grupos a nosa moción, nada máis. Se reitera e eu vou volver a reiterar a realidade. Con vostedes presentes, os portavoces, a portavoz
de Avante que estaba presente na Xunta de Portavoces era vostede. Na reunión de portavoces quitamos a xenda e miramos a quen, o sea, se nos cuadraba a todos ben esa reunión. Se marcou día e hora na Xunta de Portavoces todos presentes. Ben, simplemente me creou a dúbida un WhatsApp que tivemos aí realmente por parte da Conselleira do BNG. Foi a que me creou a min a dúbida. Pero ir a non decir, se pechou a xenda con hora e día acordada con vostedes presentes. E claro que acepto o olvido, faltaría máis. Simplemente contestei pola mención que fai, en este caso, a Conselleira de Avante. Se pechou nesa mesa, con vostedes diante. Si se nos esqueceu, non hai problema, non pasa absolutamente nada. O que non se pode decir é que non se lles convocou formalmente o día que lles viña ben a todos e a hora que nos viña ben a todos. Eso non sería verdade. Sería faltar, en todo caso, a verdade. Turno de palabra ao BNG. Bueno, eu non vou entrar se celebra unha reunión, se convoca, senón porque estamos desvirtuando o contido da moción. Eu creo que o que debemos falar é de que o que se lle pide a este goberno municipal é que sexa transparente, que dé cumprimento ás mocións aprobadas, que dé o estado de execución das mesmas e que emitan uns informes anuais. Isto é o que debemos estar falando. Non se convocou, non se convocou, se reuniu, non se reuniu, é que alguén se esquece, alguén non pode ir a unha xuntanza. Moitas veces, en moitas ocasións, podemos ou non podemos, ou se lle esqueza calquera. Eso pasa a todo o mundo. E non podemos centrar un debate, creo eu, nunha reunión. Hai que centrar o debate no que hai que centralo. E é esa falta de transparencia, ese descoñecemento do grado de cumprimento da gran maioría das mocións, ou se se puseron en marcha. Eso é o que nos falta a todas e a todos, é o que estamos a pedir ao equipo de goberno. Transparencia e que no futuro se poda ir as cousas mellorando, nada máis. Turno de palabra para o PSOE. Nós tamén vamos a apoiar a moción porque estamos de acordo co sentido da mesma e pedimos transparencia e agilidade co cumprimento das mocións. Bueno, eu creo que isto non había que ser un sabio, un doutor en política para saber que o Partido Popular evidentemente iba a convertir esta proposta, esta moción, nun mitin electoral. Porque falar de unha alcaldía accidental co apoio de Avante e do BNG lle sirve de excusa, efectivamente, para foi do PSOE e do BNG. Lle sirve de excusa perfectamente ou con eles ou contra eles. Non lles vale nada. E dicen que se dilapidan de 7 millóns, cando hai unha transparencia absoluta, sabendo a que se destinan eses cartos. E, por outra banda, como poden falar de desfalco? Señores que utilizaron os 4 famosos millóns dos convenios, eso sí que foi dilapidar e meter o Concello nunha situación económica crítica. Por lo demais, eu creo que é obvio, non? Todo o que se poda mellorar no funcionamento municipal, perfecto, pero sempre contando coa situación real deste Concello, que é realmente difícil. Non é unha situación onde efectivamente estemos privilexiados, sino todo o contrario. Non hai máis que ver que o que está pasando cos concellos de entre 20 e 50.000 habitantes coa xestión dos fondos da Next Generation. Por poñer un exemplo, entre outros moitos outros que se podrían poñer enriba da mesa. Iso que había que estar falando, da lei de financiación da administración local, que evidentemente é a gran perxudicada porque intereses espurios de grandes partidos non interesa que isto se poda xestionar cun mínimo de garantías, que é o problema de fondo que existe nesta situación que estamos tratando e outras exactamente igual de graves ou peores, nada máis. Turno para o Partido Popular. Señora Valo, vostede o que ten que rendir contas é dos 17 millóns de euros que manexa. Case 18. E, dende logo, non hai transparencia, non sabemos onde están. Cantas obras fai vostede a maiores? Precisar non precisa moito máis, porque despois non se presenta, non pide subvencións que poderían chegar de outras administracións, porque, claro, para iso fai falta traballo, señora Valo. Para iso non podemos recurrir aos grandes lobbies que nos veñen a comer a Cangas, non. Xa nos come vostede bastante. Non fai falta que veña ninguén de fora. Fala vostede dun mitin. Home, vostede o que fai cada vez que abre a boca é unha fuxida ao pasado. Explique o que fai no presente. Explique onde están os cartos de Cangas. Explique
Por que as tasas da hostelería non se devolveron? Explique por que non se tramitaron os bonos do comercio. Explíqueo. Iso é o que ten que facer vostede, é o concelleiro de Facenda, é o que manexa os cartos. No portal de transparencia do Concello non aparece nada diso. Aparece, sí, moitísimo reparado polo interventor e de gasto corriente. E non sabemos a que se adica iso. Vostede é o mesmo que dixo que non pagamos os 16.000 euros dos paus de Rodeira. E temos as facturas que o amosan. Vostede será moitas cousas, pero transparente non é. Non é. E a honradez, señora Valo, non hai que presumir dela, hai que amosala cada día. Hai que amosala. Eu non sei o que fai Bárcenas, ni me importa, pero sei o que fai vostede. Iso sí me importa porque iso sí que repercute en Cangas. Señora alcaldesa, eu quería falar sin que me interrumpira ese señor. Nos imos apoiar a moción porque nos parece que é necesaria, nos parece que fai un relato de todo o que non se fai en Cangas. Todo isto que a moción amosa, todos estes puntos de acordo, eran ben para os veciños de Cangas e, dende logo, non se tramitaron. E nos parece que os puntos de acordo da moción son, canto menos, os apropiados, porque os obligarían a vostedes a publicar no portal de transparencia todas as mocións que aprobamos, para que vexan os cidadáns todo o que non fan vostedes. Nada máis. Turno de palabra para Avante. Vamos a proceder á votación. E recordo que aquí na moción de Avante pide colgar as mocións para a transparencia, non porque non se tramitasen. Votos en contra da moción? Perdón. Votos en contra da moción? Abstencións? Votos a favor da moción? Aprobada por 13 votos a favor e 3 abstencións. Procedemos ao expediente 7360 da moción do Grupo Municipal do PP sobre situación da recollida de aceite usado. O turno de palabra ao Partido Popular. Boas tardes a todas e a todos. Se ven a moción previa de Avante, viña destacar dous puntos débiles deste equipo de goberno, a falta de acción e a falta de transparencia. Esta que vimos presentar o Grupo Partido Popular está relacionada con outros dos puntos deficitarios, como son a falta de información e a falta de organización. Neste caso, trátase do convenio que en 2020, de forma claramente irregular, o Concello asinou coa empresa Recuperalia para a recollida de aceite usado. Poñendo por diante sempre, evidentemente, que un servizo deste tipo é fundamental, xa que a falla dun servizo deste tipo pode causar importantes danos medioambientais. Sí que entendemos que debe realizarse baixo un proceso de contratación, este tipo de convenio, claro, transparente e beneficioso para o noso Concello. O convenio firmado no 2020 con empresa Recuperalia enténdese que está neste momento finalizado, xa que na autorización de manual de ocupación do espazo público constaba a duración dun ano, polo tanto, finalizaría o 18 de marzo de 2020. Non temos neste momento información de si se firmou un novo convenio, de si non existe o servizo, como queira que os colectores de aceite seguen na rúa, non parece que o servizo se estea levando a cabo. O noso grupo que demanda coñecer cal é a situación de prestación deste servizo e, polo tanto, efectuamos a seguinte proposta de acordo. Instamos ao Goberno Municipal, o Pleno do Concello de Cangas, insta ao Goberno Municipal a solicitar da Secretaría un informe sobre a situación da prestación do servizo de recollida de aceite usado no noso Concello, de existir un novo convenio entre a Recuperalia e o Concello que se informe sobre os termos de dito convenio, que se acheguen os documentos que o respalden e de non existir un convenio activo que se fagan as xestións necesarias para pôr en marcha un novo convenio e este servizo poñelo en funcionamento para os veciños e veciñas do noso pobo.
Polo de agora nada máis. Turno de palabra para Avante. Boa noite novamente. Na liña da moción presentada polo noso grupo municipal no punto anterior, esta solicitude do Partido Popular que ven sendo reclamadas a varias veces en rematar os plenos en rogos e preguntas, información sobre a situación deste convenio, deste convenio xa rematado. O noso grupo municipal vai a apoiar a proposta, xa que o que se está solicitando é información e a posta en marcha ou a recuperación de se nos está prestando do propio servicio. Non temos claro que sexa o convenio dá a pensar que sexa con Recuperalia con que se quere volver a recuperar. Igual o que habería que buscar é unha solución a través da mancomunidade que xa é a que ten a recollida dos residuos sólidos urbanos da nosa vila e dos concellos de Moaña e de Bueu, e se debería de integrar dentro dun contrato, dentro dun proceso que sexa claro, transparente, participado, e non a través dun convenio que entendemos que no seu momento se realizou seguramente para pasar unha situación temporal e o que hai que darlle seguridade e duración a este tipo de servizos que son, como ben se explicou na moción, necesarios e demandados pola nosa veciñanza. Polo de agora nada máis, reiterar que imos apoiar a moción. Turno de palabra do BNG. Sí, ben, o tema da recollida de aceites usados non ven só do 2020, xa ven de moitos anos atrás. Xa no mandato anterior xa se colocaran tamén os depósitos para recoller estes aceites usados. Existía convenio, non lembro con que empresa exactamente, que recollía tanto aceites usados como pilas, como outros elementos eléctricos. E, efectivamente, sempre traballamos daquela e queríamos e insistimos en varias ocasións que todo este tipo de recollidas debería ser a través da mancomunidade, un modelo de un convenio para todos os concellos do Morrazo que facilitase e ademais un maior control tamén por parte neste caso da mancomunidade, para que isto realmente non quede como hasta agora, que non se sabe se hai convenio, senón se está en vigor, se recollen. Eu sei de varios puntos onde creo que non recollen, porque están completamente cheos e desbordados. Polo tanto, entendemos que é normal que se trusera esta moción despois de varias preguntas. Ese primer punto, que é solicitar un informe da situación como está agora mesmo, ter de existir ese convenio ou non, unha copia do mesmo, e senón un novo convenio. Tiñamos dúbidas no terceiro punto polo tema este que nos preferíamos que fose a mancomunidade, pero tal e como está redactado, imos apoiar a moción porque de non existir un convenio activo se fagan as xestións necesarias para pôr en marcha un novo convenio, non di que sexa o propio Concello, co cual pode ser a mancomunidade do Morrazo. Non faría falta engadirllo. Por tanto, imos apoiar a moción. Turno do PSOE. Eu vou a repetir o que dicen hai un ano aquí, que o espírito do convenio ese con estes señores do aceite fíxose con vistas a incluir ese servicio como servicio da recollida de pilas ou da roupa e outras historias no servicio da mancomunidade do Morrazo. Pero como a mancomunidade do Morrazo, como vai tan ben en todo, pois seguimos a espera. Ahora, o que se recolle, o que se non se recolle o aceite, hai que mirar o que hai a veces no suelo, se son botellas de aceite ou son outras cousas que algunha empresa da competencia lle deixa ali, porque eu onde vivo non é a primeira vez que aparecen ali latas de oxidadas encorcadas ao rededor dos contenedores do aceite. E iso non é a veciñanza de Cangas que os pon ali, e non é a primeira vez ni a segunda. Por ahora nada máis. Turno, palabra de ACE. Vamos a ver, eu creo que concordo cos voceiros e voceiras que interviron con anterioridade e coa propia propoñente, que penso que sí que esta moción que é máis que oportuna. Outra cousa é o fondo da cuestión, que é máis delicado do que está aquí comentando, non?
en ese sentido, para comentar, eu entendo que o convenio, a autorización de Manial que se asinou no seu momento non foi con Recuperalia, senón con Bioulcum Green SL. Porque Recuperalia non sei se será a que da roupa usada que creo que Loli Armelo criticou aquí no seu momento. Entonces, a onde quero chegar? Que efectivamente hai que tomar algún tipo de medida que eu creo que o que decía Rosa de la Campa e Tomás Hermelo, e que aparentemente podan ser contradictorias, non son tanto. É dicir, pode haber algún tipo de concesión de acordo momentáneo para que se tramite externamente, pero que eso non perda de vista a necesidade de ter un modelo de tratamento deste tipo de bioresiduos. Por que o digo? Porque, a ver, podemos ir a tramitar unha licitación onde haxe unha contraprestación económica, porque estamos regalando materia prima, non? Pero, claro, regalamos materia prima se se entende que dentro das directrices, das directivas da Unión Europea e dentro dun criterio racional de aplicación da economía circular, ese aceite ten que ter un retorno económico. E, desde logo, co modelo que temos na mancomunidade non hai retorno económico. Non o está vendo. Non hai máis que ver o que se está criticando con toda razón na moción. Por lo tanto, eu creo que estes acordos, se non van asociados ao que a necesidade dun estudo, que aquí tanto se critican informes e estudos, pero que do contrario funcionar o tran-tran. Si se aproba unha moción, é para que va a moción? Para que non se cumpla para nada ou para que non teña os efectos desesados? Eu creo que non é simplemente un problema de literatura, é de ter criterios claros que se vai facer con ese aceite. Nos van a pagar por esa recollida? Hai concellos de distintas cores que están aplicando ese criterio, polo menos que teña unha contraprestación económica. E non é tan baladí que se o xestiona a mancomunidade ou que xestiona o Concello. E creo que debe haber un debate entre os grupos municipais para saber realmente por que modelo de tratamento imos a seguir cos bioresiduos. É moi importante. E non teño nada claro que os grupos teñamos tan claro onde queremos camiñar nese sentido. E ao mellor nin a propia mancomunidade. Entón, hai que facer un esforzo dentro da mancomunidade, pero tamén dentro do propio Concello, para que, efectivamente, hace ese compromiso de saber a onde vamos. O sea, queremos saber logo que facemos co aceite? É fundamental. Que pode haber unha transición de acordo co que se promove na moción? Pois pode ter o seu sentido, pero volvo a insistir tamén no que comentaba Tomás Hermelo, que ten que haber un modelo de tratamento para ese tipo de residuos, senón non vamos a avanzar. Por eso creo que é importante que se incorpore na moción tamén a necesidade de saber cal é o modelo logo de tratamento dese tipo de produtos. Xa digo que non é algo, non é un residuo por si mesmo solamente, sino que ademais eso temos que poñer dentro do modelo de economía circular que é o que polo menos defende ACE. E creo que aí podíamos coincidir se realmente se racionaliza o que estou comentando. Turno a palabra do Partido Popular. Sí, ben, vamos por partes. Temos claro, xa o contempla a autorización de Manial, que a idea última do convenio era ver a posibilidade de que se trasladase este servizo á mancomunidade. Polo momento non se trasladou. Entendo que temos que seguir nos ofertando ese servizo mentras non se traslade a mancomunidade, que o sigamos ofertando nos. Que poida ser a forma ideal é que o leve a mancomunidade? Probablemente. Iso, aí xa entendo que non é momento de meterse en quen o ten que levar na última hora. O que sí é que é un servizo que temos que prestar, é buscar un modelo de convenio que o anterior igual non é o máis aceitado. De feito, nos na moción que presentamos o 26 de xuño do 2020 falamos dun modelo diferente, dun modelo que tiña en conta a economía circular. Propoñíamos un modelo no que o Axuntamento, o Concello, tivese algunha contraprestación económica por ese servizo, que xa se fai en outros concellos. Polo demais, basicamente o que buscamos na moción é coñecer a situación actual e se non existe neste momento ese servizo, o feito é que os colectores de aceite
están cheos. Ao lado dos colectores de aceites pode haber calquera cousa, igual que en calquera sitio, porque non todo o mundo parece respetar a selectividade á hora de desfacerse ou desbotar os seus residuos. Iso seguirá sendo así, desgraciadamente, mentras non levemos a cabo campañas importantes de concienciación cara á cidadanía de como tratar os diferentes residuos que xeneran nos fogares. Os colectores están cheos, botan por fora, estamos a contaminar, mentras miramos, na máis, non facemos outra cousa que mirar. Polo de agora, nada máis. Turno de palabra para Avante. Moi breve. Bueno, dentro do noso grupo municipal sempre o dixemos e así o seguiremos dicindo, creemos que todo o que ten que ver coa recollida de residuos, tanto dos residuos sólidos urbanos como dos orgánicos, incluso pilas, ou incluso a xestión do punto limpo, ten que ser a través da mancomunidade. Non creemos que exista outra fórmula que non sexa esa, e máis alá da propia xestión do modelo. O que pasa que a día de hoxe nin sabemos, nin se espera a mancomunidade cal é o que quere facer e o que pretende facer. Non creo que estea nas nosas mans agora mesmo debatir o modelo. Debería de presentarse. As últimas noticias que temos da mancomunidade normalmente son a través da prensa e dos contratos que están asinando. A verdade é que a falta de información aí é bastante groseira. Pero, de todas formas, entrando no que a moción así di, no que se estuvo aquí a comentar, o que incluso debería de, se non está claro de que se vai a recuperar o servicio, é exixirlle a empresa que o xestionou a retirada dos propios puntos colectores, ou se non, tendrá que facelo o propio Concello, porque a realidade é que se está describindo aquí. Hai acumulación de aceites e de outros líquidos ou do que aí os contenedores conteñan que poden ser un perigo. E máis grave é se se sabe de que hai unha empresa que está deixando ou acopiando materiales alrededor destes puntos. O lógico é denuncialo, se se sabe. Se non se sabe, tampouco habrá que denuncialo, pero, bueno, polo que se acaba de decir aquí, dá a sensación de que se conoce o que está pasando, pero non se quere denunciar. Noso grupo vai apoiar a moción e, obviamente, participará en calquera mesa de traballo, tanto coa mancomunidade como coa propia goberno municipal, para abordar o punto que, Mariano, comentabas, no sentido de cal é o modelo de recollida de residuos e de tratamentos que se queira elaborar na nosa vila, na nosa comunidade, na comunidade do Morrazo. Por lo tanto, nada máis. Turno de palabra do BNG. Ben, debater aquí ou en outro momento o modelo de xestión dos residuos sí que sería importante. Sí que sería importante e, ademais, necesario. E dar traslado a sí mesmo do posicionamento que tería Cangas na mancomunidade do Concellos. Pero isto sempre está adiado unha e outra vez. Igual que pasa co modelo de xestión dos servizos públicos. Vais adiando. E mentres, pois, estamos cos servizos deficitarios. Contenedores a rebosar, aceites tirados por todos lados, non se sabe nada de se existe ou non existe ese convenio. Por lo tanto, non debemos adiar máis o debate, debe producirse, pero tamén debemos atender o problema que hai e que existe realmente. E é que eses contenedores agora mesmo están todos desbordados, sen recoller e sen limpar. Se alguén sabe de empresas que están depositando aí cando non deben, pois a súa función sería denuncialo. Si se coñece, hai que reclamar á empresa que estivo a que retire eses contenedores se xa non está en vigor ese convenio. E se non, establecer outro, vense a través da mancomunidade ou a través do Concello. O que non podemos é deixar este tema para debater nun futuro, porque sabemos que estes debates están adiando unha e outra vez. Non hai xente de verdade que é interesada en que non se debata estes temas. Non sei por qué. Nos estaríamos dispostos de todos xeitos a sentarnos a cualquier hora, en cualquier momento, sempre que vayamos avanzando no debate tanto da xestión do modelo de recollida de residuos como do modelo de xestión dos servizos públicos. Nada máis. Turno de palabra do PSOE. Eu solo dicir que, como aquí o único que interesa é que se hai denuncia, se non hai denuncia,
Pois si, eu teño mo dito que a empresa da recollida do aceite denunciou a cierta empresa por esas actuacións. Nada máis. Turno de palabra para ACE. Bueno, veo unha visión máis optimista do debate que está vendo, me parece importante, interesante, terá seus puntos débiles como todo nesta vida, pero entendo que está sendo constructivo, a diferencia do tratamento de cuestións que se están neste pleno, e creo que hai cuestións que son perfectamente, insisto, compatibles. Tomar resumida de alguna forma a problemática, eu creo que ten que haber un requerimento claro á empresa para que polo menos se maior o que estaba denunciando. Por outra banda, eu creo que a mancomunidade non ten concertado co actual concesionaria, non ten concertado que a recollida deste tipo de residuo, polo tanto, non hai que desbotar para nada o que plantea a moción do Partido Popular no sentido de que o mellor, inda que sea dentro dun marco temporal, haxa que formalizar un convenio en regla, como é debido, para eso están os informes que solicitan de Secretaría, que aí coincido tamén, e eu creo que sí que ten que haber un interés en dar un debate, porque o que tiña que ter un retorno económico para este Concello ou para a propia mancomunidade, o certo é que por non ter un modelo definido, pois nos atopamos que en este tipo de problemas unha mala xestión e que económicamente pois vai en detrimento dos nosos intereses, polo tanto, nos vamos a apoiar en definitiva a moción incorporando eso, a necesidade de incorporar no debate no cumprimento do acordo ese estudo para saber que imos a facer cos biorresiduos en toda a súa extensión. Nada máis. Para pechar a moción. Sí, simplemente, me parece moi importante, moi interesante que todos os grupos estemos de acordo en que este é un problema necesario de abordar. Estamos nun punto, digamos, inicial, se o queremos pensar así, de darlle para diante, solucionar o problema que temos agora mesmo de contedores, de colectores cheos de aceite na rúa, que está claro que se o servizo non está prestando a empresa, debería sacalos da rúa, xa que é a súa obligación. Penso que iso que é un punto que se de partida de solución a un problema e logo continuar con pensar e debater o tipo, o modelo que queremos para a continuidade do servizo. Nada máis. Procedemos ao turno de votación da moción. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Aprobada por unanimidade. Expediente 7.347 da moción do Grupo Popular sobre acceso dos vehículos da Policía Local e do Guindastre Municipal. Turno de palabra para o Partido Popular. Moi boas tardes a todos. Para empezar, quixera decir que, bueno, algo xa se falou no anterior pleno deste motivo, e, polo tanto, creemos que pois facer esta moción ven un pouco a corroborar o que xa falamos o mes pasado. Pois, en este caso, nesta moción, o que si queremos pois é non gran problema, pero si un problema que está sucedendo desde fai moito tempo por aquí ao redor, no cal os coches da policía e o guindaste están a pasar, co consecuente peligro tanto para peatóns, sendo aí unha zona peonil, tanto como para o carril bici, como a desfeita que se está generando por culpa de pasar por encima. E creemos que tampouco non é normal que nun paseo no cal día a día pasan pois centos de personas, no verán miles, pois que a policía salga en calquer momento, eu entendo que teña que salir por accidentes, por algún tipo de problema, e teña que salir moi rápido. Pero tamén é certo que os viandantes son os que teñen preferencia. Quer dizer que a veces eu teño mirado salir a policía e terse que apartar a todo correr pois as persoas que van paseando. En todo caso, o que sí queremos con esta moción é que de alguma maneira se busque unha solución a este problema, que creo que pode haber varias alternativas, creo que son vostedes
os que teñen que de alguna buscalas, eu creo que tampouco é tan difícil. É intentar por todos os medios que esta situación non siga adiante. Nada máis. Turno de palabra para Avante. Ben, nos, pola nosa banda, sí que estamos de acordo co que propón o Partido Popular nesta moción. Creo recordar que incluso surdiu nun debate plenario, non sei se falábamos, creo que de mobilidade ou así, que quizáis os primeiros en dar exemplo deberían de ser precisamente pois os corpos de seguridade, non? A policía local deberían de ser os primeiros en dar exemplo e non invadir esa zona peonil por detrás do Concello para poder chegar ás oficinas da policía local. Pode haber pois outro sistema, nos incluso nos parece máis acaído este tramo máis cortiño que está ao lado do centro social, quitar eses pivotes que están aí na entrada e que o mellor a policía local poida ter un acceso bastante máis directo, incluso tendo en conta que a Asociación Agadisca de Discapacitados e tamén a Spansim teñen a súa sede aí, pois que sexa un tramo moito máis cortiño e moito máis accesible para todos nesa rúa. O que sí está claro é que o que non é de recibo é que continúen invadindo esa zona peonil na parte de atrás do Concello e por ese motivo nos sí que vamos a votar a favor da moción. Nada máis. Turno de palabra do BNG. Ben, efectivamente, tede toda razón. O BNG só dixo tamén no seu día. Non podían pasar por aí. Non deben pasar por aí. E non só pola incomodidade, é que hai un problema de seguridade. Na moción falas de que, bueno, incomodidade da veciñanza. Non, é unha falta de seguridade total. A xente que vai de costas, en moitas ocasións non se entera de que lle ven o coche por detrás. Sale a veces rápido cando ten unha emerxencia. O problema da grúa, o guindastre, ven cargada con vehículos, está pasando por unha zona empedrada destrozando ese pavimento. Decíamos sempre, dixemos desde o principio, por aí non deben pasar. É moito peso que se está cargando sobre unha zona empedrada. Xa hai, e iso que son lousas de bastante ancho, xa hai moitas zonas totalmente deterioradas e movidas. Non é de recibo que sigan a pasar por aí. Se o problema é un pivote de pedra, está pegado. Pegaron no seu día, que o despeguen agora. Porque o tramo máis pequeno é ese, precisamente, o que está diante do megapaso de peóns. E é unha saída moito máis fácil que atravesar toda unha rúa peonalizada e despois, ainda por riba, outro paso de peóns tamén. Aparte de que esta zona está con asfalto. Pintado de cores, pero sí, pero asfalto. Non é o mesmo que unha zona empedrada. Hai que buscarlle unha solución. No seu día dixemos que era moi mala a solución esa que se lle daba. Dixémolo sempre e mantémolo. Por lo tanto, imos apoiar a moción do Partido Popular de buscar un novo acceso a eses vehículos, unha solución que non invada a zona peonil. Nada máis. Turno de palabra para o PSOE. Nós tamén vamos a apoiar a moción e tamén dicimos que o sitio único que para entrar que é por aí, pero non fai falta, se non teñen tempo para sacar o pivote, non fai falta, porque os coches pasan por aí, porque non é a primeira vez que salen coches por aí. Non é a primeira vez que salen coches por aí. Non digas no, que por aí salen coches. Coches sí, pero a grúa non. Bueno, pois se sale a grúa que saquen o pivote, pero os outros salen por aí. Por lo tanto, nada máis. Bueno, no que sí que estamos de acordo todos é que temos que avanzar na mobilidade, non? E eu creo que justamente ese é un departamento no que sí que se está implicando bastante nese termo. Tamén temos que recordar que non soamente a parte posterior do Concello, sino ese lateral do que vostedes falan, inda que estea en asfalto, tamén é zona peonil. E iso é algo importante que deberíamos ter todos reseñado, non? Si ben é certo, pero é zona peonil e sale por encima dun paso de peóns. Eu creo que iso é importante o que temos que sinalizar. A solución non é sinxela. Sí que é certo que o guindastre, en este caso, que foi a valoración que tiñamos de quitalo por outra zona,
non ten que ser por zona pavimentada, non pode ser por zona de Sabre, co cual unha das alternativas que se tiñan ao principio para ese cambio non pode ser posible, a non ser que busquemos unha posibilidade de un novo depósito. Neste caso, precisamente polo guindastre, que é o que máis peso ten e o que máis cuestión ten. Sí que é importante tamén na cuestión da policía, e iso non evita que outro espacio sea máis curto, e é que eles son un equipo de emerxencias, igual que podría ser en este caso por bombeiros ou calquera, todos eles en moitísimas ocasións teñen que pasar por zonas peoniles, se non ten que ser precisamente esta, senón calquera outra zona de calquer cidade teñen que facer uso desa zona peonil, con seguridade, pero todo que sexa e que é moi importante para eles poder ter o vehículo cerca, é algo que tamén estamos demandando todos os días coa cuestión do coche das ambulancias, que se estiveran no centro de saúde aforraríamos momentos. Eso é o que sucede co coche da policía. Eso non significa que non nos parezca boa idea cambiar o tramo de saída hacia outro lado, polo mero feito de ser máis curto, pero me gustaría recalcar que pintado ou non é zona peonil, en este caso, co cual si do que se trata é de coidar peatóns, que estamos exactamente na mesma situación, que vai exactamente pasar por un paso de peatóns igualmente que polo outro espazo, e iso que en todo caso se teña en conta, e que sí que a pena é que, eu digo sinceramente, porque xustamente hai un edificio aí con accesibilidade, o centro comunitario ten accesibilidade, sinceramente eu apostaría por unha plataforma única desde a Plaza do Concello a Plaza das Pontes, porque realmente creo que ese sitio non debería estar con esas subidas e esas baixadas en todo o termo, pero sí que o guindastre é un dos temas complicados polo peso que ten metelo por Sabre, entonces eso nos obrigaría a buscar un sitio de guindastre diferente, pero en esa solución se está a traballar. E dou turno de palabra ao Partido Popular. Sí, polo que estou contando, señora alcaldesa, estou mirando que o sitio menos adecuado en todo caso da policía sería ese, podíase levar para outro caso. Non quero decir que o quiten dai, esa está aí, pero creo que hai buscar alguna solución. En este caso habrá que modificar, o mellor ese paso peatóns, o que dicía o señor Geno, de que o mellor é o sitio máis corto, dice vostede que non pode vir, eu iba a decir, pois que entren pola terra, como entramos todos. Non sei se coa lei na man se pode facer ou non se pode facer, pero entramos todos por aí. Teñan baches, que a maioría das veces ten baches, pois non sei. O que sí está claro é unha cousa. Aí hai coches, xa non da policía, aí hai coches hasta particulares. Non sei, eu teño aquí unha foto, quitada fai agora 3 días, e hai coches particulares. Eu creo que os concejales, e todos os que traballan neste concello, teñen un aparcamento aí detrás. E non entendo por que coches particulares están aí aparcados. Xa pasan por un sitio que non deben pasar. Xa non son coches de policía, ni de ambulancia, ni dos que están aquí no edificio este. Non entendo, empezando por iso. Eu creo que xa estamos todos de acordo en que hai que buscarlle unha solución. Pero unha solución xa. Me refiro, non podemos seguir con este tema. É como, eu recordo, cando se fixo, creo que o campeonato de chave ou de petanca, e se puseron ali aqueles... Aos concejales nos decían que podíamos pasar por aí. A mí non se me ocurriu pasar por diante de aí, sabendo que pasa xente. E tiñamos que entrar por aí, pero non tiñamos outro sitio. Bueno, eu fui a aparcar aquí arriba. Me refiro que non é normal a situación que estamos vivindo con esta calle. É un paseo, vostede acaba de decir que o guindaste ten un peso, que ten que... Pois habrá que buscarlle unha solución. Pero xa. Non sei que van a actuar. Hombre, eu non sei se aquí este paso peatón se pode modificar, que se faga máis estreito ou menos estreito. En todo caso, estamos a pensar que o sitio menos adecuado para a policía é ese, incluso por a entrada, quer decir, que están pasando por unha zona na que o peatón ten preferencia. É o que ten que apartarse cando hai unha emerxencia. De calquer motivo, os policías salen pois a toda velocidade e os paseantes teñen que escapar. Entonces, buscar de unha maneira, e creo que estamos todos de acordo, buscar unha solución. Non sei en cal pensan vostedes, non sei. Turno de palabra para Avante. Nós o que pedimos é unha solución e unha solución estudiada. Unha solución dun experto, eu non vou a poñer solucións porque o mellor as que eu propoña non están ben. Quero dicir, eu creo que son cuestións que son para estudiar e que teñen que ser unha solución estudiada, non unha solución de bombeiro, de que poñemos agora e en 6 meses volvemos quitar e volvemos a desfacer, e porque
Eu lle dou a razón ao concelleiro do PP de que levamos así moito tempo. E eu creo que hai que buscar unha solución definitiva ao tema e algo que resolva o tema. Co cal o mellor igual non está na nosa man a facer as propostas e se realmente, incluso me atrevo a decir, de se hai un equipo redactor do plan de mobilidade que o mellor eses expertos poidan decirnos como se ten que solventar este tema, nada máis. Turno de palabra por Benega. Nada, reiterar o dito. Estamos de acordo totalmente na moción, queremos que se regule isto, que se busque unha solución, porque este, de logo, non é o sitio adecuado para que pase nin a guindastre, nin os vehículos da Policía Local. E entendendo que a Policía Local pode entrar por calquer zona, é a súa función, pero é moito tramo, é un tramo empedrado e isto está destrozándose e os peóns están sufrindo de verdadeiro medo e perigosidade. Non, nada, non vou dicir nada máis. Sí, coincido co que comentaba Ángela antes, no sentido que, evidentemente, aprobar a moción e depositar isto máis de técnicos competentes para que dé a solución que considere máis idónea, aínda que ven moi lastrada, porque isto son puntas de iceberg que poñen en evidencia que Cangas arrastra problemas históricos onde se sitúan edificios e se fan infraestructuras sin ter en conta realmente todo o que rodea, por non asociar con outras problemáticas e como pode ser o que todos os grupos coincidimos na necesidade da desafectación do GEA, incluso o que no seu momento pediu poder facer un aparcadoiro soterrado, se estou non de acordo con eso, cuidado, pero que efectivamente, isto require unha reprogramación no plano urbanístico máis en profundidade. Este é un problema puntual que, evidentemente, necesita tamén unha solución, pero que vai asociado a unha problemática máis de fondo e que sí que require ese estudio especializado e se pode ser máis global, mellor, nada máis. Turno de palabra para o PP. Sí, pois, desde aquí tamén quería un pouco, pois, contrarrestar o que decía o señor Abalo. A ver, señor Abalo, este problema non é histórico, pode haber outros problemas históricos, pero este problema, de alguma maneira, o generaron vostedes. De alguma maneira, pois, poñendo en esa situación, pois, a policía en ese edificio e demais. Como estamos todos de acordo, eu creo que, pois, que hai que debatilo, quitar conclusións, pero xa, de alguma maneira, é, pois, intentar corregir ese problema. Habrá que, cos técnicos, pois, programar reunións, o que sea, e buscarlle unha solución. O que sí me gustaría tamén é decir, creo que vostedes o miraron tamén, como puedo mirar eu, que fan coches particulares diante da Policía Local. De quen son eses coches particulares? Porque eu tamén, o mellor, tamén podo aparcar aí. Digo eu, porque eu teño fotos, de coches particulares aparcados aí. Non sei se son deles, pero creo que teñen un aparcamento aquí como temos todos. Bueno, teño fotos aquí para poderlas enseñar. En todo caso, como estamos todos de acordo, e creo que bueno, é un bo proveito no sentido de que hai que cambiar, hai que facer algo, pois adiante, está nas súas mans. Pasamos a votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? 13 votos a favor. Perdón, 13 votos a favor, aprobado. Pasamos ao expediente 7.348, moción do Grupo Municipal do BNG sobre a cobertura das plazas vacantes e a nova RPT. Turno de palabra para o BNG. Ben, presentamos esta moción porque, bueno, levamos tempo falando, moito tempo falando da falta de persoal deste Concello, da falta de persoal suficiente en servizos para nós esenciais, debido ás amortizacións das plazas nun primeiro momento, polo plan de axuste asinado no 2012, que, bueno, que se amortizaron moitísimas das prazas e, cando deixaron de amortizarse, se mantiñan aí polas jubilacións que non se cubrían. Agora mesmo hai servizos públicos que están baixo mínimos, tan mínimos que non poden atender os servizos públicos. Valga a redundancia. É dicir, hai servizos como pode ser limpeza viaria, que para nós é un servizo esencial, estamos falando de limpeza, e falamos, ademais, e criticamos en moitas ocasións a falta de limpeza nos parques, a falta de limpeza nas rúas, a falta de limpeza... Criticámoslo en moitísimas ocasións a veciñanza tamén, pero que non hai persoal. Están baixo mínimos.
cúbrense durante uns meses cos plans de empregos da Diputación, cun plan de emprego provisional que se sacou do Concello cando foi na negociación do 2020, pero iso non é solución aos servizos públicos, non é solución aos servizos esenciais. Limpeza de edificios públicos, plazas vacantes que obrigan a que cada 6 meses se este mudando de persoal sin dar estabilidade no emprego, que como correspondería, e sin dar estabilidade ao propio centro de ensino, que topase coa tesitura que durante un mes hai unha persoa que non coñece a situación e se produce un pouco de caos nese propio centro de ensino. Falamos de temas como obras e servizos. Exiximos que se reparen pavimentos deteriorados, exiximos que se bachee, exiximos que se poden as árbores, exiximos moitísimas cousas, pero a realidade é que non hai persoal para facelo. Hai moi pouco persoal. E isto ven, como digo, do plan de axuste famoso onde se foron amortizando prazas. No 2014 lembro aquel anuncio en prensa, titulares enormes, onde xa se amortizaran 100 prazas de persoal no Concello. O problema está en que isto é unha roda. Amortizar plazas por amortizar para asustarse ao plan de axuste. Estaría ben se esas plazas estivesen ben, se os recursos do Concello estivesen optimizados e houvese un bo reparto dos recursos humanos, pero que non o hai. É dicir, onde se foron amortizando e onde se decían as vacantes eran de xubilacións, maioritariamente eran nos servizos públicos. Nos servizos, eso como decía antes, limpezas viarias, obras, dentro de pouco, pois, non sei, os eléctricos, dentro de pouco a sinalización, que só queda unha persoa en sinalización. Había unha soa persoa, xubilouse anterior, e non se amortizou a praza. O que se fixo foi pasar a outro persoal para ali. Eso é un cambio que deixa o Concello e a veciñanza de Cangas nunha situación límite. Límite. Obriga a subcontratar empresas para que realicen eses servizos. Obriga a facer cousas que non debería facer. Por iso nos levamos moito tempo batallando sobre isto. O tema da policía local costou moitísimo, moito debate no anterior mandato. Pedíamos que se sacaran as plazas vacantes, serou moitísimo debate. Sabemos que os técnicos municipais en algunhas ocasións son reacios, pero que a lei nos permite de cada 2 plazas vacantes, de cada 2 plazas contratar unha, e en servizos, cando se considerados esenciais, o 100% das prazas. E iso saben os técnicos, e así figura no plan de axuste, senón hai que lerse a lei. Se consideramos que os servizos esenciais como a policía local se poden cubrir todas as plazas porque é un servizo esencial, podemos justificar ante Madrid perfectamente outro tipo de servizos como servizos esenciais. É cuestión de vontade, é cuestión de traballo e de justificalo. E nos casos onde non se consideren servizos esenciais, con esa palabra, cubrir polo menos 2 vacantes de unha, e que están quedando servizos baixo mínimos. Non hai persoal para atender todas as necesidades de Cangas. Estamos falando dun concello de máis de 26.000 habitantes. Estamos falando dun concello que ten, ademais, moitísimos servizos públicos. Moitísimos. Dende benestar, dende... Bueno, é que hai cantidad de servizos públicos. Estamos quedando sin xente para atendelos. Que vamos a facer? Privatizar sempre e contratar empresas? Pois non. O BNG, dende logo, non está pola labor de continuar contratando empresas, de continuar privatizando servizos. A non ser que sexa estrictamente necesario, como está nestes casos. Pero que agora mesmo podemos sacar as prazas e estamos en función de sacalas. Instábamos nos nosos puntos de acordo instar ao Goberno Municipal a convocatoria urxente das plazas vacantes permitidas polo plan de axuste para a contratación do persoal necesario nos servizos públicos municipais. E instábamos tamén ao Goberno Municipal a presentación aos grupos da oposición o novo documento da RPT, da que nada sabemos, que estea consensuado cos representantes dos traballadores no prazo dun mes. É un plan cronolóxico para a súa execución. Sabemos que Avante presentounos unha emenda de sustitución que basea todo a reposición incluso desas vacantes na RPT. Si baseamos todo na RPT, vamos a ver, leo os puntos de Avante, pero que sí, pero vou a contestar xa porque entendo que nos, xa te digo de antemán, que imos rechazala, porque se deixamos todo nas mans da RPT non se vai facer nada. Porque vai quedar como
como todo o que deixamos nas mans do PSOE, como todo o que deixamos no PEMUS, retrasándose, e todo se unha longa cadea. Cando nestes momentos hai servizos que agora mesmo están en precario e necesitan unha solución urxente. Hai prazas que hai que sacar a concurso xa. Por lo pronto, nada máis. Iba a dar o turno de palabra avante por la cuestión da emenda. O BNG xa se pronunciou que non iba a aceptar, pero si podedes defendela se queredes eses 3 puntos que propoñedes como emenda de sustitución, ademais. Ben, a mí me gustaría que a propoñente incluso escoitara os motivos que nos levaron a presentar esta emenda de sustitución dos puntos de acordo antes de posicionarse, pero bueno, en todo caso, decir que nos estamos completamente de acordo co fondo da moción presentada polo BNG, polo grave problema polo que atravesa o Concello de Cangas co tema do persoal, e é un tema moi necesario a resolver, pero sí que presentábamos esta moción porque creemos que incluso os puntos de acordo deberían de estar noutro orden. Ese primeiro punto de acordo da moción do BNG nos creemos que dunha maneira un pouco encuberta incluso se deixa entrever como que as contratacións temporais dentro do Concello, un sistema que se leva facendo dende fai bastante tempo, e creemos que eso hai que melloralo. O que propón no punto 1 non favorece a creación de emprego estable para o Concello. A urxencia nos leva a facer uns procesos selectivos que non se ven reflexados despois a través da RPT. Primeiro debería ser a aprobación da RPT, posteriormente a aprobación da oferta de emprego público e posteriormente a propia convocatoria para eses postos. Ese debería de ser o trámite que debería de levar. Para nós o fundamental é avanzar na RPT e iso é o que debería de figurar no primeiro punto. Para nós debería de solventarse primeiro o tema da RPT, despois, en todo caso, sair a oferta de emprego público e despois convocar aos postos. Por iso, nós creemos que ese punto, da maneira da que o trae o BNG, debería de estar redactado de outra maneira, por iso presentamos a emenda. Turno de palabra para o PSOE. Bueno, desde o PSOE non vai a ser o que diga que en esta casa non fai falta personal, desde logo que fai falta personal, pero tamén fai falta que cando se ten maiorías absolutas en un goberno que vota 4 anos, saca un RPT, non se aproba, saca un plan general, non se aproba, e agora con outro goberno chegamos en un mes que se apruebe o RPT, en un mes que se apruebe o outro. É que eu xa non entendo nada aquí. É que non entendo nada. Habrá que terminar o RPT, presentarlla aos grupos, falala, debatila cos sindicatos e tratar de aprobala a maior agilidade posible. E despois empezar a traballar. O que non se pode é vir, non. Agora, como eu non estou gobernando, en un mes que se apruebe la RPT e así estamos, nada máis para ahora. Ben, nós sinceramente estamos máis de acordo coa moción do BNG tal cual está, sin a emenda, e vamos a explicar a nosa motivación. Onte mesmo o propio Senado aproba definitivamente a lei que reducirá a temporalidade na administración pública. Posiblemente nestes días, mañá ou pasado, sairá xa publicada. Vamos a recordar os prazos porque eu creo que é importante que vexamos os pasos que esa propia lei nos vai obligar a cumplir nesta administración local, que vai ser primeiro a publicación da oferta pública da temporalidade, e lles digo que é certo que o 80% deste Concello, a pouca plantilla que queda, que hai que decirlo así, por culpa dun plan de axuste é temporal e non é o mellor para poder traballar. Esa é unha realidade. Entón, a publicación da oferta pública da temporalidade ten que estar feita antes do 1 de xuño do 2022. O 1 de xuño. E a lei ainda non saiu publicada, sairá, xa digo, estes días. E son para as prazas de traballos temporais que están actualmente ocupadas. Posteriormente, teremos que sacar a publicación da convocatoria dos procesos selectivos a 31 de 12 de 2022. Volvo a recalcar, a temporalidade deste Concello un 80%. Estamos, en este momento, traballando nas prazas estructurais con cautela, con detenimento,
para definilas e non definilas, porque detrás de cada praza en este momento, pois eso, hai unha persoa que depende do noso criterio, comisión creada con comité, con persoal do comité que se designou para elo e do propio Concello e do apoio xurídico. Tras o 31 de 12 de 2022, temos que publicar os procesos de estabilidade de prazas, os procesos de selección, que deberán finalizarse antes do 31 de decembro de 2024. Ben? E non con iso, despois da temporalidade, despois deste plan de axuste, despois de non permitirnos cubrir plazas, despois de presentar intentos de plan de emprego onde se nos responde por parte dos técnicos que temos un plan de axuste, este Concello, ademais, ten que sacar unha segunda oferta pública das prazas vacantes, das prazas que nos permitan, en todo caso, e iso é así, a taxa de reposición e o plan de axuste o que está caído. Co cal, nós, se interpretamos que o primer punto do BNG o de instar o Goberno municipal a convocar de urxencia as prazas vacantes, queremos creer que obviamente vai no proceso da publicación da oferta pública das vacantes que aquí se marca. Ben? O que sí que vamos a estar de acordo todos é que certamente temos servizos en este momento sin persoal ou al menos non co persoal suficiente que é tan preciso para podernos poder traballar e dar un bo servizo a este Concello. E a temporalidade de moitas desas postos de traballo fanos a dificultade de poder cubrir, en todo caso, esas vacantes. Turno de palabra para o Partido Popular. Boas noites a todas e a todos. Bueno, en primeiro lugar, gustaríame que o secretario me aclarara unha cousa, porque eu teño entendido, tanto polo ROF como polo Reglamento Orgánico Municipal, que cando se presenta unha emenda de sustitución debe ser votada. Non depende da vontade do que presenta a moción inicial, sino que debe ser votada e se en votación decae a moción inicial en favor da emenda de sustitución. Pero no RON e no ROF estableces así. Outra cousa que se fora aceptando esa condición. Nos, a partir de... Nos solicitamos un informe da Secretaría Municipal en base a iso. É algo que salga adiante. Ose. Vostedes teñen a decisión, vostede como alcaldesa, o secretario municipal como tal, pero unha aclaración basada tanto no ROF como no Reglamento Orgánico Municipal de que si se debe ser debatida e votada unha emenda de sustitución ou non. Deixando iso aparte, vamos a entrar no fondo da cuestión. Lóxicamente, o Grupo Municipal do BNG rexeita a emenda de sustitución. Nos estamos un pouco a favor da emenda de sustitución e vamos a explicar o porqué. Pero antes de nada, entrar na exposición de motivos da moción do BNG que realmente a que se vai votar. Falo en primeiro lugar que existe unha confusión entre non renovación de contratos, amortización de plazas e non cubrir vacantes. Para o texto que aparece aquí, na exposición de motivos, parece que todo é o mesmo. Despois citou vostede hoxe de que nos chegáramos a decir que se amortizaran 100 plazas. Podo dicir que a amortización de plazas desde 1 de xaneiro de 2012 a día de hoxe foron de 9 plazas. 9 plazas, e vou dicir, unha en administración, 4 en conserxes e 5 en servicios e obra. Vostede dixo que foran 100. É imposible que nos dixéramos iso. Outra cousa, amortización de plazas, imposible. Reitero e volvo a reiterar. Outra cousa é que se rebaixaran en nóminas, 100 nóminas, por este Concello chegou a pagar 395 nóminas. En estes momentos estamos en 240, 250. Chegáramos a baixalas a 295. Segundo lugar, plan de axuste. Parece que o plan de axuste foi algo que caiu do ceo e que foi moi malo e que nos lo... porque é así, porque nos caiu do ceo. Decir que o plan de axuste é consecuencia.
é consecuencia de 3 orzamentos municipais das contas de 3 anos, dos 2008, 2009 e 2010. En concreto, ano 2010, este Concello aprobou un orzamento de 20 millóns de euros, gastou 24 millóns de euros e ingresou 14 millóns. Nun só ano, hubo unhas pérdidas e uns impagos en tanto en 10 millóns de euros. Iso provocou que xa non se puderan facer máis pagos no ano 2011 e no 2012. Provocou que houbera problemas para pagar as nóminas neses anos. E provocou que tivéramos que buscar financiación de máis de 17 millóns de euros polas perdas arrastradas deses 3 anos. Estamos falando de 17 millóns. Segundo, en base a iso quedan moitas vacantes. En segundo lugar, mezcla vostede a policía local cos demais servicios. A policía local en todo momento, inda que existira plan de axuste, tiña capacidade para sacarse os contratos. Se non se fixeron nestes 4 anos atrás, non vamos a ser nosos que demos explicación, nin é culpa do plan de axuste. Foi únicamente, exclusivamente, a vontade do goberno municipal que hubo neses momentos, de non querer sacar máis plazas, porque non se amortizou ni unha sola plaza en policía local. Existiron todas, e aí se demostra que sin facer ningunha ampliación nos orzamentos, agora están cubertas máis de 26 plazas de policías locais, unhas de axentes de policía e outros de unidades de policía. Despois, fala vostede dos edificios públicos, limpieza bullaria, unha sola baixa de fisos. Outra cousa dos indefinidos. Unha sola baixa de fisos nos últimos casos. Outra cousa dos temporais. E obras e servicios. Eso é o que tal. Bueno, e agora vou a falar porque nos interesa máis a segunda proposta. É dicir, vostede está pedindo que se cubran as vacantes, pero hoxe en día o Concello de Cangas está prestando servicios en conformidade ao ano 2021-2022. As necesidades son distintas. Os servicios sociais aumentaron a súa necesidade, desgraciadamente, polas situacións económicas, pola que acabamos de pasar unha pandemia. Os servicios administrativos, coa informatización e as novas tecnoloxías, son distintos. Hai distintas necesidades. Entonces, nos vamos a coller sacar as vacantes sin saber realmente as necesidades que temos de traballo no Concello. O lóxico é que se faga primeiro unha catalogación dos postos de traballos necesarios, que iso ten que vir vía RPT, e despois, a través de RPT, sacar as vacantes que hai primeiro, e se teñen que haber novas plazas, pois se creen vía orzamentaria, tendo en conta que hai unha limitación que van a ser os orzamentos municipais. Tampouco nos podemos disparar nese sentido, pero creo que é necesario coñecer primeiro as necesidades que piden os servicios que lles temos que prestar aos veciños, e despois que iso variou, que iramos ou non variou nestes últimos anos, e non nos podemos adaptar ás cuestións que había fai 10 anos coas que hai agora. E posteriormente, pois, sacar unha oferta pública de empleo que é necesaria. E a estabilidade ten que vir vía oferta pública de empleo, non con urxencias, nin con procesos selectivos. Decía vostede, señora alcaldesa, que o 80% é temporal. Vostede que considera os acordos por laudo, os contratos fixos por laudo e os indefinidos temporais? Nestes momentos hai sentencias tanto dos Tribunales Superiores de Justicia de varias comunidades autónomas como do Tribunal Supremo que se están recoñecendo como contratos fixos os contratos indefinidos e os contratos laudo. Laboral temporal fixo, ou laboral fixo, perdón. Son contratos laborales fixos, non laborales temporales. Entonces creo que hai que facer un reaxuste nesa definición. Outra cousa é que se quera falar do indefinido ou interinaxe. Son cuestión distintas, que hai interinaxes de máis de 5 anos, pero aquí estamos falando de que xa hai moito contrato laboral fixo recoñecido por lei, por sentencia judicial. Nada máis por ahora. Turno de palabra para o Bénega. Ben, se queremos remontarnos ao pasado, podemos falar da crise de 2008, por quen foi provocada, de onde partiu, non sei, poderíamos falar de moitísimas cousas remontándonos atrás.
Remonto o plan de axuste porque o plan que temos agora mesmo é o que fixo que amortizaran prazas. E fixo que non se cubriran vacantes. E ese titular sería publicado na prensa. Un enorme titular de 100 prazas. No ano 2014, se non busquenno. E toparanno. É a hemeroteca, non colle do outro lado. E cando falei do tema da policía local, non estou misturando cousas. Aí ben clariño pon que hubo bastante dificultade, vale? E exixir, estou falando do noso grupo político, para poder sacar as prazas da policía local como servizos esenciales porque se permitía no plan de axuste. Porque sabíamos que se permitía porque era un servizo esencial. Vale? O tema de poñer ese primeiro punto, aparte da explicación enorme que xa deu a alcaldesa, e vai por aí o tema, o problema de cubrir as vacantes, de convocatoria urxente das plazas vacantes, evidentemente a través dunha oferta pública de emprego. Non estamos falando de algo temporal, estamos falando de estabilidade dunha oferta pública de emprego. A convocatoria urxente das plazas vacantes permitidas polo plan de axuste, sabemos que nestes momentos son os servizos esenciais. E hai que justificar como servizos esenciais servizos que en estes momentos o Concello está sin xente. E estamos falando de servizos esenciais, unha limpeza viaria. Obras son servizos esenciais para poder cubrir, como mínimo, os servizos públicos que se teñen que dar á cidadanía. Que é necesaria a RPT? Xa o decimos tamén. Señores, o da RPT precisamente se pide aquí porque no anterior mandato se dixo que xa estaba prácticamente lista, se dixo que xa estaba negociándose co representantes dos traballadores, pero nunca tivemos unha copia dela. Nós nunca tivemos unha copia dela. E creo que outros grupos políticos tampouco a tiveron. E levan anos pedíndose esa RPT. Por iso, se estaba lista, se estaba case negociada cos representantes dos traballadores, por que non se nos entregou unha copia aos representantes políticos? Nós non tiñamos copia de ningún tipo. E por iso o pedimos nun mes. Porque, supostamente, isto xa estaba feito. Supostamente estaba rematada. Anuncios anteriores, Por iso estamos pedindo. E nesa nova RPT, que evidentemente ten que regular e optimizar os recursos humanos do Concello, non pode quedarse nin intencións, nin seguir retrasándose no tempo. E mentras, a cobertura de prazas vacantes en servizos esenciais para nós é importantísimo, porque hai servizos que de verdade que están en cadro. Non sei que se ao mellor somos demasiado, queremos apurar moito as cousas, pero é que sabemos que o outro vai a ser un trámite moi, pero que moi lento. Xa é lento sacar a convocatoria das prazas esas vacantes, sabemos que é lentísimo, as que están permitidas, vai a ser un trámite longo, leva o seu tempo. Imaginarvos, inda por riba temos que agardar a que a RPT este negociada, a que a RPT este consensuada, a que se aprobe e logo sacar esas prazas vacantes. Cando por riba hai unha lei agora mesmo estatal que está dicíndonos xa un modelo de regulación do emprego. Non sei, nos mantémonos no dito, creemos que agora os servizos esenciais hai que tratalos con urxencia e a propia lei estatal nos vai a definir como son os plazos. E a RPT é urxente que teñamos unha copia e sentemos a consensuala. E vai nos a levar tempo. Turno de palabra para o PSOE. Eu sigo me mantendo no que dixen anteriormente. Eu creo que o Goberno tense que sentar coa Xunta e co Comité. O Goberno ten que facer o posible por cerrar a RPT dunha vez por todas e poñer en funcionamento a RPT e aí o todo referente ao que sea aos postos de traballo. Nada máis. Turno de palabra do Partido Popular. Bueno, creo que xa falamos bastante claro o tema. Consideramos que as necesidades do pobo a hora de prestar servicios, as necesidades de que eses servicios sean dotados co personal da maneira máis eficiente posible, exixe que haya unha nova redacción do catálogo de postos de traballo. Esa nova redacción do catálogo de postos de traballo parecenos primordial
é imprescindible antes de facer calquer movimento en tema de personal. Hai moitas vacantes que se poden cubrir, pero deberíamos saber cal é a dimensión correcta de cada servicio a prestar e cal é a dimensión máis excitada. Nada máis. Procedemos... Bueno, no, peche de enmenda. Perdón, avante. Me correspondía o segundo turno tamén, porque si non tuve oportunidade. Nada, trasladar que como dixen na primeira intervención, no noso grupo sí que estamos de acordo co fondo da moción. Creemos que neste asunto non se debería de actuar de forma precipitada nin con urxencias, e sí que creíamos que, por lógica, a maneira de actuar neste asunto no tema de persoal debería de ser a orden que nos marcábamos neses puntos de acordo, aprobando en primeiro lugar a RPT e posteriormente pois convocatoria e oferta de emprego público, non como propongo, pero de todas formas nos neste caso entonces nos vamos a abster, nada máis. Procedemos, quere pechar a moción? Procedemos á votación. Sí? Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Aprobada por 2 votos a favor e o resto abstencións. Quero recalcar que a nosa abstención por parte de ACE polo plazo de un mes, porque no segundo punto de acordo se marca un mes de cronoloxía, nos parece un tempo moi curto. Procedemos a debatir o seguinte punto da orde do día, que é o punto 10, que é expediente 7349/2021, moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a solución ao estado da estrada EP 1003 Robeira Bouveta. Boas tardes outra vez. Esta moción que trae o Partido Popular de Cangas ao Pleno, solución da estrada provincial EP 1003, do cruce de Rodeira hasta a Bouveta. Unha cousa é dicilo, outra cousa é redactalo nunha moción, e outra cousa é sufrilo, e como están padecendo que son os veciños. Dende fai máis de 1 ano e medio, os veciños e usuarios desa estrada provincial, a EP 1003, vemos e estamos sufrindo os continuos afundimentos do carril descendente, o seu paso polo Espírito Santo e Trigás. Afundimentos que están motivados polo mal estado e a falta de mantemento dos servicios municipais, e quero recalcar, dos servicios municipais da rede de saneamento, que causan filtracións, que van lavando eses finos sobre os que están asentadas esas tuberías, provocando un colapso e afundimento da estrada. Isto xenera, a súa vez, 2 grandes problemas. Por a perigosidade na circulación, onde os vehículos e máis os condutores xóganse as súas condicións físicas, esquivando todos eses buratos, e o segundo sería a contaminación do solo pola fuga deses residuos líquidos das tuberías que afectan e contaminan os pozos de auga potable e as terras dos veciños. Se isto non fora suficiente, a improvisación, falta de planificación, tramos sin asfaltar, cortes, baches, obras que se eternizan en un arranxo da rede de saneamento dende o cruce de Rodeira ata a capela do Espírito Santo, polo que dende o Partido Popular consideramos que esta situación non se pode alongar máis no tempo e pedimos unha solución inmediata, polo que traemos as seguintes propostas de acordo ao Pleno. O primeiro, instar o Goberno municipal a finalización das obras existentes da estrada provincial EP 1003, cruce Rodeira, Capela do Espírito Santo, no plazo de un mes. E o segundo, instar o Goberno municipal a reparación da rede de saneamento estrada provincial EP 1003 dende a Capela do Espírito Santo ata Bouveta. Nada máis. Turno de palabra para Avante. Ben, neste asunto creo que é bastante evidente para todos os compañeiros da corporación e incluso para a propia veciñanza que pasa por ali a diario que a obra quedou a medio facer, quedou por finalizar.
creo que non é de recibo que os veciños que pasamos por ali teñamos que ver como non se actúa, está completamente paralizada e supoño que hai que buscar unha solución para dar por finalizada esas obras. Nós estamos de acordo coa moción. Turno de palabra para o BNG. Boas tardes a todos. Vamos a ver, alégrome de que o señor Soliño se acordase de presentar unha moción ao respecto da obra do Espírito Santo despois de transcurrido ano e medio, como me pareceu entender que se comezou a obra. Me alegro porque, se recordan ustedes, no pleno anterior eu fixe unha pregunta ao respecto dese tema, que cando pensaban rematar a obra, cal era o problema, que tal e cual, pero hasta entonces nadie había presentado ninguna moción, ninguna pregunta, nada parecido. Entonces, me alegro de, polo menos, no meu primeiro pleno, haber contribuído a que alguén se lle abrisen as ideas e preguntase polo tema. Entonces, pois, ojalá sigamos por ese camino. Nada máis, moitas gracias. Turno de palabra para o PSOE. Nós estamos de acordo coa moción e, desde logo, vamos a apoiar a dita moción para que, dunha vez por todas, se remate esa obra faraónica. Turno de palabra de ACE. Sí, no fondo da cuestión, evidentemente, hai unha coincidencia. Non se poden executar desa forma as obras e o estado que presenta é lamentable. Nese sentido, quero agradecer que os veciños estén neste momento implicados en exixir solucións a ese problema. Non hai que esquecer que a actual empresa, ahora configurada como UTE, xa desde principios dos 90 está actuando e estes problemas de raíz, unha vez máis, claro que son problemas históricos, e problemas de raíz graves, de fallas de mantenimento e de investimento e de privatización dun servicio que, evidentemente, pois, en vez de estar concebido como unha prestación dun servicio público donde a agua non é un negocio, igual que a saneamento e a depuración, pois, conleva estes problemas. E, en calquera caso, pois, todo o que sea a crítica positiva, todo o que sea avanzar en solucións, vou a seguir sempre defendéndoio. E hai unha cuestión que, precisamente por esa presión que antes comentaba, con toda a razón do mundo, neste momento a empresa xa se virou obrigada a presentar un proxecto modificado e complementario e outra cuestión importante, un pouco na liña que comenta a moción, de que esas obras tiñan a continuidade. Nos gustaría que outras administracións, chámese Aguas de Galicia, Deputación, tamén se implicasen, porque a situación económica é un pouco o que dixou caer Pío antes, que, igual que pasa co do persoal, nos investimentos que poda promover o Concello, efectivamente, son favas contadas. O gallá, a financiación de facendas locais que decía en algún punto se ha tratado, contemplaran isto, e que non era unha marxinación, volvo a insistir, nos concellos de 20 e 50.000 habitantes, porque vai a ser unha reivindicación continua pola gravedade que supón de marxinar este tipo de concellos. En calquera caso, eu creo que hai que continuar con ese nivel de exigencia. O prazo de finalización da obra que se contempla como definitivo é o 18 de febreiro, e o que habrá que estar totalmente atentos tanto a que se cumpra ese prazo como a que se continúen as obras. De momento, nada máis. Turno de palabra para o Partido Popular. Considero que todos os grupos que estamos aquí, todos queremos que esas obras se rematen, se terminen, e que se repare tamén ese tramo de saneamento que queda pendiente dende a Capela do Espírito Santo ata Boubeta. Pero tamén é certo que nos están gobernando que son vostedes. Non é só querer, cando se goberna, o que hai que facer tamén é xestión e planificación. En este caso, brilla pola súa ausencia, porque, volvo a insistir, ahora mismo, esa obra, que, por certo, quero matizar que non é que leve aberta un ano e medio, senón é dende o verán. Un ano e medio son eses afundimentos que se están producindo por a carretera abaixo. Darlle tamén unha solución a ese outro tramo, porque agora mesmo ese tramo está se fundindo, é un tramo bastante largo e complicado, e a solución creo que se debería de tomar entre a empresa, que ven sendo a responsable do que do mantemento, pero sí
o Asuntamento de Cangas pois tamén é o propietario do que son de todas estas redes. E agora mesmo creo que non hai ninguna xestión, se hai, pois, me gustaría que a señora alcaldesa que mo dixera, se hai algunha xestión para facer ese arranxo dese segundo tramo e así poder completar, darlle visos de boa saída a esta moción. E por agora, nada máis. Turno de palabra de Avante. O Benega. A ver, este último que comentaba Soliño, non? Nosa discrepancia que temos coa moción é única exclusivamente, e un pouco que pasou co BNG, que tiña razón Merche que se pudo negociar o tema dos prazos en relación á planificación da política de persoal, e con este tema, pois, o mellor tamén hai que aclarar, é dicir, creo que hai que instar a concesionaria, que, por desgracia, está aí, e non vou a redundar nese aspecto, pero con respecto do segundo tramo que se refire ao señor Soliño, digamos que a empresa acaba de presentar documentación relativa a eso, pero aínda non hubo tempo material a que fora evaluada polos servicios técnicos competentes, non? Nada máis de modo. Turno de palabra para o Partido Popular. O que é o Pleno, a quen insta, ven sendo o que é o Goberno. Nós non podemos instar o que é a concesionaria. É a vostedes, son vostedes os que teñen que coller e presionar ou pedirlle contas o que é a concesionaria. Vale? Porque despois isto todo xenera moitas dúdas. Que agora, despois de uns meses de paralización e pola presión dos veciños, agora se están votando formigón. Por que lle votan agora formigón? Por que non lle votaron antes? Que pasa co asfalto? Por que agora non se asfalto? Que pasou co resto do saneamento? Que hai aí unha serie de dúdas e partes que non somos capaces de coller e entender. Por iso lle pedimos que dunha vez por todas que se senten e que se terminen esas obras. Nada máis. Bueno, xa comentaba anteriormente o concelleiro que hai un modificado, en todo caso, se queren acceder a él, que presentou a empresa nestes días. Vamos a proceder á votación da moción. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Trece votos a favor da moción do Partido Popular. Temos dación de conta da resolución da alcaldía dictadas desde o día 22 de novembro ao 12 de decembro de 2021. Punto 13, dación de conta dos informes de reparo de intervención segundo a base de execución do número 38 do orzamento e dación de conta da acta de replanteo das obras das LED. E pasamos ao punto... Sí, turno de palabra para Avante. Sí. Si non se trata a renuncia do concelleiro noso, que aquí queríamos meter por urgencia. Sí, eso estaba preguntando o secretario. Si, a ver, explico como polo que No, podemos facelo agora. Sí, desculpe, sí, o que falamos antes e agora xa nos habíamos despistado cambiar a moción da cofradía, teñen toda a razón do mundo. É dicir, o Partido Popular presentou un... perdón. Bueno, sí, lle deixo ao Partido Popular en todo caso que se pronuncie sobre o... que o noso concelleiro Rafael Jiménez pois está embarcado, o sea, ten que facer días de mar, a previsión pois estuvo unha marea, vai a estar agora outra e a previsión é que ten que facer polo menos un ano de mar e, lógicamente, pois a ver, lle tocaría estar uns meses e xa estivemos a punto de facelo na marea anterior, pero, bueno, quixemos aguantar, pero esta situación, pois, entendemos que non, dado que vai a estar pois moito tempo fora, pois antes de marchar, pois nos deixou o escrito para solicitar. Agradecemos pois o traballo que pretendía facer e o que fixo, lógicamente, e pedimos pois dar paso ao seguinte na lista,
que é Óscar Manuel García Juncal. Como eles presentan xusto depois de que se había convocado a orden do día, é certo que o concelleiro Rafa Soliño me chamou personalmente por ese tema, primeiro que sí que nos toca é votar a urxencia, ben, dese cambio de concelleiro, vale? Entón, primeiro vamos a proceder a votación de urxencia, votos en contra, abstencións, votos a favor, aprobada a urxencia. E en todo caso simplemente a aprobación do cambio e deixo igualmente, pero simplemente daros as gracias polo tema e punto, e que se tramite. E darlle gracias ao concelleiro Saínte pola súa labor e o entrante na nova labor a desenrolar. Pois agora sí que xa podemos pasar ao punto de rogos e preguntas. Empezamos por avante, sí. Boas, novamente, primeiramente que disculpar a ausencia tamén da nosa compañera Laura, que por motivos laborais non pudo estar aquí con nosos e participando no pleno. E logo, dúas preguntas. A primeira, unha pregunta que levamos recurrentemente tanto BNG como nos presentando, que a situación da tramitación do ENIL de Punta Balea, simplemente por que non quede no esquecemento e recordando que se nos informe, non é preciso que se hoxe, sino por escrito cando se pode, no seguinte pleno, na tramitación dese expediente. E outro, con respecto ás xuntanzas que mantivemos para as dotacións sanitarias do Centro de Saúde da Rúa. Creo que na última habíamos acordado a contratación dunha empresa para a elaboración do plan especial. Simplemente, como son traballos formais e tampouco é necesario igual ahora mesmo ter unha xuntanza para tramitar, simplemente cando se poida, ben xa por escrito, nun correo e demais, a ver simplemente se se contratou ou se o pode contestar, se hai empresa contratada ou unha situación na que estamos, porque o último paso que sabemos era ese, que se quedáramos en esa situación, e simplemente por actualizar un pouco a información dese tema, nada máis. Podemos dar resposta ás dúas preguntas. Así, na cuestión do ENIL de Punta Balea, nos faltan as respostas, digamos que de dous dos grandes propietarios que ven sendo Costas, ven sendo tamén unha partiña de autoridade portuaria que temos aí, e tamén temos Augas de Galicia, polo regato. Pendente deso, sí que temos a confirmación, en todo caso, da Comunidade de Montes, que é o tercer propietario con maior extensión da Comunidade de Monte de Darbo, que nos dice xa que sí. En todo caso, pendendo iso un pouco, porque sí que esa masa de terreo faría conseguir o 80% de senil, que é importante para poder seguir avanzando. Os veciños teñen aí a documentación, están vindo o Concello, o Departamento de Medio Ambiente, a preguntar as dúbidas todas que lle xurdiron, pero estamos xusto a esperas desas dúas respostas que as consideramos esenciais polo porcentaxe, non de que tamén a banca e todos os demais outros propietarios teñen a carta de autorización, pero en este caso tampouco se pronunciaron. Na cuestión do plan especial, les recordo que todos teñen acceso ao expediente. Ese expediente non se tuvo acceso solamente 10 días, seguides tendo acceso a ese expediente, e decidimos meter aí dentro tamén as memorias que se están traballando para o tema do plan especial, para que vexades un pouco esa línea. A primeira fase agora foi urbanismo, a xefa de urbanismo, marcar un pouco que é o procedimento e a parte xurídica da redacción desa memoria, o que exixe, o que non exixe, e por parte do arquitecto municipal máis ou menos a valoración dese plan. Detectamos que a valoración dese plan vai a ir a un contrato maior, non a un contrato menor, polo importe que suporá a redacción, porque, poden comprobalo, xa fala de posiblemente sobre uns 25.000 máis IBE, e a raíz dai xa dan os pregos para a contratación, pero se están definido como un contrato maior, saben que hai definir pregos e todo este tema. Pero, teñen acceso todos e todas a ese expediente, non se puxo solamente por 10 días. Unha cuestión. En resposta, en base á moción anterior, fai uns meses vostede trouxe aquí un documento da empresa concesionaria do listado de inversións que eles dixeran que fixeran ou que presentaran. Nese momento, nos
solicitamos que tamén houbera un informe por parte dos técnicos municipais, técnicos e técnicas municipais, que dixera, tanto estaba acordado por moción, pero tamén por logo, que dixera se esas obras eran de inversión ou de mantemento, porque desconfiábamos de que iba a haber un exceso de gasto por parte da empresa e que non iba a ser suficiente o plan de inversións. Gustaríanos saber cando vamos a poder contar cos informes técnicos municipais que valoren ese listado de obras da empresa Aqualia. Tamén lles podemos respostar a eso. Teñen acceso ao expediente onde se agrupou as obras en concreto que Aqualia considera que son de inversión. Están aí as actas de inicio de seguimento e o que se aprobaron nos plenos para que poidan comprobar un pouco o procedimento, e xa se sinalaron os que estaban incluídos realmente no primer plan de inversións e os que non estaban incluídos. O que nos trasladan os técnicos deste Concello é que eles non consideran que teñan a capacidade posiblemente de poder definir eles que é inversión e quen non, e que consideran que en todo caso, e aí posiblemente se subirá un informe xurídico nese sentido, consideran que un técnico que debería definir se é súa inversión ou non tería que ser un profesional como un enxeñeiro de camiños, cousa que non temos neste Concello. Estamos xusto nese punto. Teño varias cuestións. Solicitar por escrito cando se fará a mesa de comercio. Esperemos que sea a poder ser pola tarde, porque por motivos laborais sí que é certo que, algúns compañeiros, como xa no seu día se dixo, non poderíamos asistir. Tamén quería solicitar acceso ao expediente do contorno da Plaza de Abastos, o que se leu publicado. Tamén solicito acceso ao expediente do asunto do Magosto, onde apareza o plan de emergencia, informe da Policía, de Protección Civil. O que máis nos preocupa é saber cando se vai abonar os cartos á hostelería do Plan Concellos, porque tuvemos a reunión para perfilar varias cousas e quedamos en que faríamos o posible porque fora antes do 31 de decembro, para non arriesgarnos a perder a subvención. Nada máis. Se pode contestar todo. As solicitudes de acceso aos expedientes se solicitan por escrito, é un decreto que hai por aí, o poden pedir cando queiran. O tema a obra do contorno da Praza de Abastos é 3 requerimentos de augas, está todo dentro do expediente, non hai ningún tipo de problema. A mesa de comercio está marcada po día 10 de xaneiro, que chegará a convocatoria nestes días, porque estaba a técnica responsable facendo esa convocatoria, e sí que ben é certo que se pide por parte da Xunta que sexa como foi sempre en horario de mañá, senón eles non asistirán. Se aquí se acorda cambiar o horario, non temos problema, entonces teria que ser a partir da 10 da noite, co que nos require o comercio, pero din que esa mesa se convocaba. No, senón non, o sea, que non asistirían, que asistían hasta agora como membro pola mañá e entón pola tarde o propio comercio nos dice que o prefiren que sexa, o sea, está marcado casi os luns, porque así o requiren eles, ou ben ás 9 da mañá ou ben casi ás 10 da noite. Non teño ningún problema en marcar un horario ca outro, esa é a realidade. Para a constitución da mesa sería interesante que estiveran todas as partes, o digo así, porque sí que vai ser o primer punto, e a reunión vai ser o día 10 de xaneiro. Igualmente, eu non teño ningún problema en notificarlo por escrito e que vostedes me digan probabilidades de horario. Pero sí que xa lles digo que está marcada para o 10 de xaneiro, que é un luns, ademais. Quería facer un par de preguntas, 3 preguntas. Espera, que me esquecín dunha, o tema das axudas. Están justamente intervención en ese tema, eu creo que nestes días, porque máis xa están as resolucións feitas e todo. Ben, primeiro non sei se teñen coñecemento de que se pechou o aparcadoiro da Rúa Seixo. Era un aparcadoiro cedido para poder utilizalo. Está causando grandes problemas na zona porque moitos usuarios e usuarias deixaban o seu vehículo aí. Queríamos saber se saben vostedes por que se pechou ese aparcadoiro e se non existiu ningún tipo de negociación cos propietarios para reabrilo.
Eso en primeiro lugar. Segundo, vai haber reunión da mesa de mobilidade para tratar o tema do PEMUS, que nos lo mandastes por correo electrónico, leémolo na prensa, pero non houve ningunha reunión de mobilidade para poder falar deste tema, algo que non é de recibo porque xa tiña que estar reunida desde aí moitísimo tempo. Por último, hai algunha resposta ou se trasladou por parte da Consellería respecto á situación de ampliación dos horarios e a modificación de rutas no transporte regular de viaxeiros por estrada, que hai moitos usuarios e usuarias que necesitan facer eses enlaces coa estación de autobuses e non o hai, desapareceu. Entón, quería saber se hubo algún contacto con a Consellería e que resposta deron. Mira, con respecto ao aparcadoiro este de Rúa Seixo, houve intentos de negociación, pero todo pasaba polos cartos, é dicir, había que pagar. E aí, en ausencia do interventor titular, evidentemente, eso planteaba un problema. É algo que intentaremos retomar, pero sempre sabendo que eso pasaría polo tema do orzamento municipal. É un problema que hai aí, pero, bueno, que non se descarta, pois, retomalo, non? Con respecto á problemática do transporte, nos van a conceder unha entrevista, pero nos pediron que agardásemos a que pasasen estas datas. En todo caso, sí que aproveito que sea interesante que hai opción, dixeron que se non era un número exagerado de participantes, que habrían asistencia, é dicir, que se algún grupo municipal está interesado en acudir á reunión, pois perfecto, non? Tamén se vai a comunicar ás empresas implicadas, con algunhas xa se falou, e os propios usuarios. Ese é un pouco o planteamento. E sobre o tema do PEMUS, é certo que a empresa o que presentou, en todo caso, é un borrador inicial, teñen tempo e prazo hasta febreiro, tal como se acordou aquí, para presentar o definitivo. Justamente presentaron ese borrador inicial para tratar coas diferentes mesas sectoriais que eles crearon e coa propia mesa de mobilidade. Volvo a remitir estes días, nos pediron estes días. Eu lles fixen chegar o borrador, quero que mo confirmen se o recibiron, porque sí que pesa moito e era un transfer e isto sí que me gustaría para deixar este marxe destes días para que todos puidéramos botarlle unha ollada ao miúdo e que justamente posteriormente a estas datas se vai a acordar a mesa de mobilidade e as mesas sectoriais, que coas mesas sectoriais están falando con algunha delas, pero eles ainda non quere dicir que este sexa este é o borrador, non é o definitivo, non. Pero fixeron justamente para que tiveramos un pouco este marxen para poder velo entre todos. Pregaríalles un rogo, en todo caso, e é que, polo menos, ter unha xuntanza co equipo redactor para que nos expliquen este borrador tamén polo miúdo, inda que sexa un borrador. No pleno anterior, lle fixen 4 preguntas, e unha delas, ou algo relacionado con unha delas, saliu aquí no pleno, que era sobre a obra do Espírito Santo. Sigo esperando a resposta das 4 preguntas. Dixo que me iba a contestar por escrito, pasou un mes, estamos aquí outra vez e non recibí ninguna resposta. Iso por un lado. Por outro lado, quería preguntarle tamén por que non se convocou a Asociación de Veciños nin os veciños da Pedreira á reunión que se celebrou fai uns días no entorno da Rotonda do Gordo para falar da obra que se pretende facer entre a Rotonda do Gordo e a futura Rotonda do Lido xa no Concello de Moaña. E se queren me contesta isto, sigo, teño 2 ou 3 máis. Sigo. Ben. A segunda é usted está de acordo co que se pretende facer, coa obra que se pretende facer desde a Rotonda do Gordo para arriba hasta o límite co Concello de Moaña, deixándonos aos veciños da Pedreira, aquela zona toda, incomunicados, se pode decir, posto que non podemos entrar hacia os nosos domicilios, se vamos de Cangas, non podemos girar á izquierda porque está todo con línea continua, ou mesmo nos obligan a ir a facer un cambio de sentido ao Concello Veciño de Moaña, na rotonda que van a facer no entorno do Líder, e se vimos de Moaña e pretendemos ir hacia o camiño vello de Rodeira, ocorre 3 cuartos do mismo, que temos que vir
a rotonda do Gordo, dar volta e tal e cual. Eu creo que iso non me parece unha non sou técnico, evidentemente, pero non me parece unha solución aceitada, porque penso que vai a contribuir a crear máis atascos, máis problemas para o vecindario. E a que haya, ao mellor, algún accidente, e a que haya incluso moitas multas, porque a xente se vai a meter na línea continua. Despois, vamos a ver, por que se puentea a Asociación de Veciños do Barrio a hora de falar de temas como, por exemplo, a obra que se fixo no Camiño Vello, a obra que o tema do río do Lavadoiro de Gondarán, que xa se había empezado unha obra fai tempo na pasada legislatura, quedou aí empantanado, e usted fala con certos veciños, nin veciños, porque son de Moaña, veñen a falar con usted por un tema de unha entrada a unhas fincas particulares, e aparte aproveitan para falar do Lavadoiro de Gondarán. A santo de que ven eso, que volvo a repetir, e se non entende usted, ni siquiera son veciños de Cangas, son veciños de Moaña. En cambio, non falou usted cos veciños da Pedreira para nada, nin cos veciños, nada parecido. Se quer información, aquí hai persoas que teñen información que pasou coa obra do río de Gondarán e como está a situación. Non necesita usted buscar fora. Vale? Perdón, decía que efectivamente esa xente que ni siquiera son representantes nin veciños de Cangas, son veciños de Moaña. Que non sabe usted que existe a Asociación de Veciños de Santo Domingo da Pedreira, ou é que non lle interesa ter relación con ela ou falar con ela? Cal é o problema? Me gustaría que me contestase as preguntiñas, se non lle importa. Sí. Mire, a ver, primeiro, a Rotonda do Gordo non se nos invitou a unha reunión, lle digo que estaba representante do BNG, do seu partido, nesa reunión que, sinceramente, eu teño a sensación que funde muller florero. Ben, pero lle digo, nós non fomos convocantes deso. A nós se nos chamou para ir ali, e, máis, xa tivemos a nosa discusión en plena obra, porque certamente non estamos de acordo con ese diseño. Lle digo, e isto vou defender o seu partido, yo digo para que o sepa, eso xa é na corporación anterior e tamén vou no a defender porque sí que sei que a portavoz do seu partido e a portavoz de Avante foron a entregar unhas alegacións a ese percorrido en ese sentido e se pasaron as alegacións polo forro, pero non é culpa miña, yo digo. Ben, é dicir, é unha carretera e unha obra, en este caso da AXI, da Xunta, que ademais eso nos convoca, convida a presentar un proxecto no cual se volve a recalcar esa situación e a cual se lle volve a pedir ao técnico da propia obra, ben, que o teña en conta. Porque exactamente o mesmo que acaba de expresar, pero lle prometo que nin vou pintalo eu, nin vou, es dicir, que quede claro, nin nos convocamos, non é que se deixe fora, é que a nos se nos convoca non a unha reunión, sino a un acto de presentación dun proxecto. Para nada ten ese sentido. Segundo, pero espere, vamos por parte, non é que eu opine, lle volvo a decir, a obra non é deste Concello, estaba a representante portavoz do seu partido que ten diante súa nesa reunión, asistiu a ela, lle fixemos traslado de eso exactamente que vostede acaba de comentar. Lle volvo a recordar que cando se presenta ese proxecto na legislatura anterior, donde a portavoz do seu partido actual presenta as alegacións exactamente o mesmo, ben, e o que lle contestaron o pode yo contar ela perfectamente do que vivimos justamente nesa situación. Entón, simplemente yo digo así. Eu lle quero recordar que na Pedreira eu estiven con vostede, mirando o lavadoiro. Vostede se foi antes, é certo, pero estiven coa Asociación de Veciños vendo o lavadoiro de Gondarán. Bueno, o que queda. Entón tamén sería bo que averiguase ben, vale. É dicir, estiven coa Asociación de Veciños. Outra cousa moi distinta, e yo vou dicir así moi claro, é que cando un veciño ou unha persoa ten un expediente metido nesta corporación e como parte dese expediente ven a falar comigo, eu jamás lle digo a ninguén que non, jamás. E iso é a situación, ben? Porque sí que ven unha persoa da Pedreira, sí que hai un expediente administrativo aquí que leva moitísimos anos pendentes, ben? Que certamente hai un lindantes, ben? Por que veñen eses lindantes? Que viven en Moaña, pero sí que teñen unha finca na Pedreira, veñen porque sí que se está traballando un permiso con Augas de Galicia, ben, un permiso do Colexio da Rúa
da parte do río Saíñas todo, dende o colexio da Rúa hasta o propio Pozo de Gondarán, e simplemente veñen como lindantes a ese río nunha parcela existente. Non hai máis cuestión nese sentido, ben? Hombre, eu estive nunha reunión. Como que non é así? Non me estou enfadando. O que pasa é que vostede estivo nunha reunión, a súa portavoz estivo na outra, podeu preguntar, sen máis. Digo, Pois damos por finalizada a sesión de hoxe.